espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos á Caixa Negra da Nostromo, un día máis. Hoxe temos unha convidada especial. Seguimos tirando da nosa lista de amigos e tocoulle a Sofía Naseiro, que é, corríxeme se me equivoco, pero a lista de cousas de Chematías e que non creo que me equivoque. Cineasta, estudiou Comunicación Audiovisual na Universidade de Santiago de Compostela. Cursou un mestrado en Teoría e Práctica do Documental Creativo na Universidade Autónoma de Barcelona e despois fixo un mestrado en Xornalismo e Comunicación na Universidade de Santiago de Compostela. Complementa os seus estudios co grau profesional en piano. Eso non facía falta. Para o É que nos ocupa. É para que mo pos. Copiei e peguei dun Fin de la cita. Fin de la cita. Bueno, pues tú sígueme cortando, que non queres. Vale. O digo e despois poñemos un pi por encima. Foi codirectora do documental Huella de 2020, selección oficial do Festival de Cinema Documental de Alcances, Cádiz. Seleccionada na Competición Nacional de Documentais de Madrid na sección que te estás preguntando. Bueno, que leva un par de premios, o sea, non te preocupes. Está moi premiada, Sofía. Un par. Gañou o premio a mellor curta galega no 9º Festival de Cine de Roca. Eso foi moi bonito. Eso foi moi bonito. Sí. Sí, eu non estuve, pero acompáñote emocionalmente. Pero foi bonito igual. Pero contaroncho. Pero saliche en El Progreso. Sí, bueno, por eso cuidado, sabe tamén. Foi a gala de Telelugo un ano, aí ao fin de ano. Tamén participou no Chanfaina Lab coa curta de Pedras son os muros e as trevas de 2023. Esa bichera. Esa mina. Esa bichera. Ten certo parecido con outra curta que se chama A vida que houbo. Sí, quen sería ese? Que sería ese? Ese polo que conocemos a maioría, leva unha bitácora que se chama Quino Come Cinema, primeiro en como se chama isto? Non me acordo do nome. Pinterest non, o outro. Chámase Internet. WordPress. Bueno, eso, ten unha bitácora de cinema que se chama Quino Come para entrar tens que apagar o teléfono. É unha das persoas que coincide comigo con moita máis xente en Obradoiro Digital Galego e nada. E bueno, e estou en YouTube tamén con Kinocube, que por eso me metín coa mancha de personajillos que estamos aí en Obradoiro Digital tirando da comunidade galega en liña para arriba todo o que podemos. Eso, suscríbete, dalle like e afíliate. E afíliate. Diseñou a mascota do Obradoiro Digital Galego, a nosa... Sí, Faísca, a bacalura interdimensional. A bacalura interdimensional. Foi un fito. Hostia. Hemos poñer unha foto de Faísca bacalura interdimensional e tamén me acompañan, como non, Paco Cortés, Fuco. Hola, que tal? Ferliñares. Hola a todos, eu vou aquí comezar, bueno, por suposto, benvida Sofía, pero eu quero facer aquí unha queixa, non? De que neste programa especial de mafiosos aquí ninguén vai vestido de mafioso agaseu, que estou aquí facendo un statement de moda hoxe. Estou aquí facendo unha clara referencia a Airbag, peli da que por suposto falaremos. Mira, como bon galego, quero che dicir, vivín 3 anos en Pontevedra, nunha zona moi cercana á zona de ser mafioso. E os mellores mafiosos son os que parecen personas normales, pero despois teñen chalés grandes e coches guapos. Sempre saúdan. E sempre ao mellor teñen un equipo de fútbol. Ou un barco. Ou as dúas cousas. Estes que poden ser bateeiros ou narcos ou todo, hasta que se demostre o contrario, non? Se che regalan uns vejillos e pican un pouco, é que... A ver, claro, material. Eu podía ter vido en chándal, pero tampouco me pareceu oportuno. Un pouco estrategia Laureano Ubiña, non? De ti, sí. Ti que parezcas un pailán, que ninguén se crea que fixeches cartos, non? Un pouco unha cousa así. Estou en serio, que era estrategia de Feijó. A min este rollo de, que os cartos levamos a muller, quero dicir, gallegues 20 sobre 10 na escala, sabes? Estrategia que logo levaron a cabo a propia Casa Real.
Bueno, e hai outra frasaza que tamén lle dixo o xuiz no rollo da operación Nécora, en plan, bueno, non sei que aquí consta que tiene usted unas fincas, e o tipo soltou algo así como, bueno, Somos gallegos. ya sabe que a lo que se llama una finca en Galicia, que se le llama cualquier cosa. Sí. É que me parece, vamos. Que guionistas perdeu o cine cos nosos narcos, Que guionistas perdeu o cine? Perdido non, porque xa Aproveitado. mellor se podemos falar de Fariña, que ainda que non sexa un filme, é certo que están plasmados no audiovisual, non os nosos narcos, e deron pe a moi bons guións, E é gracioso que a propia realidade supera a ficción e o narco denuncia o actor o creador do libro, porque que é eso de que fagas un libro, non que contes cousas que saliron no periódico. Cal foi destes tamén? Claro, non sei se foi o Xeito Miñanco ou Laureano Ubiña. Houbo algún mítico que estaba traballando nun parking en Almería ou así, fai un par de anos. Sí, penso que foi Xito Miñanco, non? É que un rollo, sabes, a ningún guionista se lle ocurre un final así para unha peli de mafiosos. O de Airbag, o mellor. Hai contaron unha cousa desta serie de Fariña que non sei se é certo, pero I want to believe, non? É destas cousas que a min gustaríame que fosen certas, que é que sabedes que a muller, digamos, a panameña esta que está Xito Miñanco, pois que estaba follando co capitán do Cambados tamén, non? Que era o equipo que... Sí. Esa trama de... Eso sale no libro, é real, e de feito bueno, me callo, tiña unha anécdota, pero non vou a contar. Me la guardo. Podo decir que eso é moi real. Teño datos, pero los voy a guardar porque quero que sigan vivos os meus contactos. Eu tamén... A verdade é que aquí a corte tamén se follou o capitán do Cambados. Ese é o... Pero o de agora, non de aquela. Pero os datos son perigosos, Paco, efectivamente, porque dato mata relato. No, pero o que iba a dicir eu é que a mí dixeronme que a muller do futbolista enterouse de que se follara a tipa pola serie. E a mí isto é unha cousa, eu tipo, no, isto é ficción. Isto está aí unha interpretación. Eu estaba moito máis bueno naquela época. Eso non é así del todo. As sábanas non eran dese color. Que tamén, creo que foi o Viña que os denunciou por collelo en calzoncillos. Sí, foi o Viña. Porque sale fodendo na peli e ele non bueno, na serie e que lle parecía, pois... El dixo, eu así non fodo. Dixo o señor Guara, levou vídeos fodendo e dixo, mira, así é como fodo eu, así é como me poñen na serie. Eu fodo a 4 patas para poder ver o lugar mentres estou aí. A ver, é que ese é o problema de facer historias basadas en feitos reais con peña que está viva. Sí. Hai que facer con xente que está morta, para que non desmintan. E a poder ser claro, moito tempo. Teño que confesar que lle marquei o libro ao Viña. En serio? En serio, teño o libro do Viña firmado por Ouviña, pois dedicado por Ouviña. É a segunda persoa que me conta isto, pero en moi pouco tempo, tío. Que vos pasa a todos co libro de Ouviña, tío? Pareceme moi divertido o libro de Ouviña. Pero é unha autobiografía ou que coño? Sí, é unha autobiografía. Pero del mismo. Coa mesma persona coa que mostraron os xuizos a que decía que solo lleva a mi mujer. A mesma persona. Sí, el narra... Wow. No, contache. Non quero imaginar o libro escrito por esa persona. En unha aldea pequeñita de las Rías Bajas. Vai parecido. É unha autobiografía, non, son consellos de foder. Non, non cheguei á parte de foder. Pero hai un punto que me parece moi gracioso que el di... Por eso hai que ler que Paco, para buscar a palabra. El di, isto foi todo unha trama política porque entraba moitísima máis droga polo sur e aquí viñeron a polos narcos gallegos que tiñamos amigos políticos. Claro. Os outros narcos non nos levaron presos. A todos defendendo sempre o mercado do sur e sempre a Unión Europea. Ruína o narco, Unión Europea ruína do narco galego. Non sei, ao final o de Xito Miñanco preso político iba a ir en serio, tío. Isto non vendo isto. Bueno, despois de rirnos un poquinho con isto e antes de que nos caiga unha demanda a nós, vamos a ver que vimos esta semana antes de meternos cos mafiosos. Así que, Sofía, tú que cousa biche? Pois eu vouvos decir, bueno, vin un par de pelis, pero vouvos decir unha que además me sirve un poquinho para contarvos a anécdota de como non vai haber episodio de Kinokube nos próximos meses. Vin O Gran Silencio, que non sei se sabedes cal é, un spaghetti western que o mellor
a xente pode ter máis referencia porque é unha inspiración que usou Tarantino para facer Os Oito Odiosos, non? Esta que sacou fai uns anos. Peliculón. Que é un western. Moi defensores neste podcast Sí, desa peli. aquí somos Moi ben. odiosos oito a morte. Pois esa película... Só somos tres odiosos, non somos. Tres odiosos. Oxe, Cato. Buah, era outro nome para podcast guapísimo, Tres Odiosos. Non se nos ocurriu. Bueno, pois esta peli Tarantino xa dixo, bueno, sempre é moi claro coas súas referencias e dixo, no, a min gustoume moito O Gran Silencio, un western italiano que tamén está ambientado na neve e tal. E que, bueno, mellor poderíamos discutilo, pero para min dalle 1000 voltas á película e gustoume os Oito Odiosos, non? E sobre todo quería falar dela porque precisamente estou vendo moitos spaghetti westerns porque deso vai ir ao seguinte vídeo. Que pasa? Que a Menda decidiu facer unha cousa super guai que é ir traballar en campo por primeira vez na Canle. Me fun ao cementerio de Sad Hill, que está en Burgos e que o leva unha asociación super guai. Chego ali, poño o meu trípode, gravo unhas cousiñas e de repente, pois claro, a unha se lle ocurre ir a gravar a Burgos en xaneiro. E entre o frío, o vento e todo, fixo a cámara, pum, e suicidouse. Dixo que non aguantaba máis. E por eso, bueno, vai tardar un pouquiño. Hai un vídeo... O seguinte capítulo da Cale vai tardar un pouquiño. Sofía, hai un vídeo da morte da tua cámara en directo? No, é a pena. Porque hubiera molado moitísimo que se caera plof como se lle meteran un disparo, sabes? Sí, pero no, é un amago, eso pensei no xusto, ademais, cando morreu. Despois de cagarme en todo, foi o primeiro que pensei. Ojalá sí que A funcione. ver, é que vos acordadevos de cando, bueno, vou facer un chiste horrible, pero cando sacaron El Día de Mañana, e a que peliese do cambio climático tochísimo, e aparecía Nova York toda conxelada e tal e cual, pois esa película en Burgos chamouse El Día de Hoy, pero bueno. Era un drama costumbrista, non? En Burgos, esa peli. Sí, a mí ocorreuse miren Burgos en xaneiro Cando pensando... pensando, en xaneiro seguro que non hai ninguén. Porque non hai ninguén en Burgos en xaneiro. Home, aí acertaches, non? Que... Non había ninguén, eso era certo. Porque están os camiñantes blancos. Ninguén non. Teño que agradecer, xa agradecerei no vídeo, pero a Sergio, unha das persoas que recuperaron o cementerio e que veu a ser entrevistado. A entrevista está, non se rompeu, pero veu ali en xaneiro dicíndome, seguro que queres ir? Seguro? Eu, que va, en Galicia aquí aguantámoslo todo. Eso recórdame... No, a cámara non. Eso recórdame a anécdota de Campamento Flippy. Non sei se conté a anécdota de Campamento Flippy. Peliculón, hostia, hoxe vamos a tope, que referencias. En Campamento Flippy, cando teñen unha escena super complicada na praia, entón alquilaron o material e montaron todo na praia. Pero isto é unha intrahistoria da rodaxe de Campamento Flippy. O sea, porque non é unha escena da película, senón algo que pasou durante a filmación. Durante a rodaxe. Estaban rodando na praia. Gravaron unhas escenas e veulles a hora de comer. E ian marchar e deixar todo montado, porque desmontar e montar é un Cristo. E había un lugareño que lles dixo: mirai, que vai subir a marea. Non me jodas. Tedes que recoller. E todos os madrileños dixeron: que va? Este que dice, pues a maior parte de pérdida de pasta que tuveron en Campamento Flippy, porque o seguro, unha cousa que ten o seguro é que se eres gilipollas non paga. Non che paga. As mareas son algo predecibles. Polo tanto, se non recolles o material é que eres un normal. Non tiene ni idea diso, tío, hostia. Sí, hai entrevistas a Flippy dicindo en risas, jaja, e vino alguén e nos avisó e nosotros, pues no tal. Cando teñades que dar unha definición de fodechinchos, cando teñades que definir Campamento fodechinchos, tío. Cando teñades que definir madrileño toca huevos, decidelle, pois mira, hai unha peli que se chama Campamento Flippy. Campamento Fodechinchos. Eu creo que nos iba ben pagar unhas xornadas de divulgación da existencia das mareas en Madrid, sabes? É dicir, mandar nos científicos galegos a explicarles da maneira máis sencilla e infantil posible como funcionan as mareas. Dadesvos conta cando os pantanos están moi cheos e cando están máis baixos. Las mejores mareas, las de Madrid. Bueno, saltamos, Paco, tú que viche? Eu que vin, bueno, pois eu mola que falásemos antes de Tarantino, porque eu de Campamento Flippy. Eu vi unha película que a ver, non sei se Tarantino a viu, supoño que sí, porque Tarantino viu todo, pero que desde logo vinlle máis de unha ou de dúas. Perdón un pouco, me estou imaginando, porque Tarantino me gustou Tarantino. Oh yeah, this movie Flippy Camp, I loved it very much.
It's amazing. É cuestión de ensinar. A ver, as posibilidades de que Tarantino vixe unha peli rara dos últimos 50 anos para atrás son bastante altas. Tarantino conocerá o funcionamento das mareas Quen sabe? Hai mareas en Estados Unidos. Antes de que me olvide do que estamos falando, Hollywood. vou por lo menos mencionar o título da película porque podemos seguir desbarrando, pero senón vou olvidar dela xa. Porque vou intentar dicilo en plan guai. Chámase Dai Bosatsu Toge, que significa bueno, polo que puñan nos subtítulos da película, A tomar polo culo. significa acima do Dai Bosatsu, porque o Bosatsu este sería unha montaña, na que é a primeira escena da película, pero despois cando se distribuiu, porque evidentemente é unha película xaponesa internacionalmente, puxese o nome de Sword Campamento of Doom, Japo. Campamento e na distribución española que non sei, Campamento amarillo. Podía ser peor. como unha peli de 66 Podía ser peor. non sei en que época chegou a España, en español chámase La Espada del Mal. Campamento Cudeiro. Bueno, pois, por que digo que esta peli me recordou a Tarantino? Porque, basicamente, é unha historia de samurais no Xapón tardo feudal, no século XIX, aqueles que viramos Kenshin, sonanos algo período Meiji, período Edo e todo aquelo, e como pasan da Idade Media e Idade Moderna rollo por decreto un día para outro, pois esta película está como ambientada nos últimos momentos da, digamos, a Idade Media, cando xa hai un montón de conflictividade política e os samurais son unha forza conservadora que se dedica nesta película concreta, non sei se debía raler así, a asesinar a peña reformista, rollo, no, aquí queremos seguir con espadas e movidas. E o protagonista é un samurai que está especialmente desquiciado, e un tipo super amoral, que lle dá igual a matar peña, que de feito ten actuado como matón a soldo, etc. É unha peli, o director chamase Kihachi Okamoto. A verdade é que non o coñecía, esta película descubrina en Twitter de pura casualidade fai un par de semanas, ou seja, que a xente que non quere estar en Twitter, pois hai que estar en Twitter porque descubres peliculóns como estes. E por que, diredes, por que te fixaches nela en Twitter? Porque me apareceu un clip da primeira gran pelexa que hai na peli, que basicamente é o notas no medio dun bosque, ca súa katana, entón aparecen un montón de tíos que queren matar por un aldraxe que lles fixo. Entón, por eso digo que me recorda un pouco a Kill Bill, porque o mítico rollo de prota molándose, peña lanzándoselle de un en plan... Eu vi un clip e digo, por que sempre van de un en un? Que a katana levantada contra él e él facendo konnichiwa, fai así un tal, sin miralo. A mes, matar sin mirar é moi ofensivo. Sabes, o rollo de que che veña un tío por un lado e ti sin mirar para ele, o mates un espadazo, pois o tipo... É o clip que puña, cando saes de festa por Ribeira e sacas a navalla ou algo así. O de matalo sin mirar igual é para non chorar, como cando pelas as cebolas, sabes? Que tamén faz un pouco... Bueno, pois vin este clip, entón pedinlle o meu cabello de confianza que me conseguiu-ma, e vina, e, bueno, é unha película que eu doulle un notable moi alto, está moi ben, unha peli do 66 estéticamente super moderno, quitando que está en branco e negro, non lle notas o tempo que ten nin de coña. A nivel técnico de coreografías e tal pareceume espectacular, o uso da cámara, como se estrutura a narración. Se lle teño que poñer un pero, poño os últimos 10 minutos, que aínda que hai aí unha ensalada de violencia que non vía desde Kill Bill volumen 1, desde os 88 maníacos, deixa aí un par de flecos que non me acabaron de convencer. Non terá que ver para ver a que me refiro, pero ao final é como what the fuck, onde está a parte da película que falta. Pero polo resto, mis dieces, La Espada del Mal, Dai Bosatsu Toge. Aparece Toshiro Mifune, que dos frikis de Star Wars coñecémolo basicamente porque iba a ser Obi-Wan, pero non quixo ser Obi-Wan. Parece un resumen horrible do que ven sendo o meu actor favorito de toda a historia do cinema, pero entendo. Pero é un resumo occidentalocéntrico. Ese é como cando estudiache no seminario e ibas pa cura, pero ao final non. No, a ver, eso é mítico rollo de a xente friki que solamente temos estas referencias de que nos sona. Sí. Pois de que iba a ser Obi-Wan e ao final, pois non o foi. Sí, isto habería unha lista longa de xente que iba a ser Obi-Wan e ao final non, non? Ou Han Solo. Obi non. Porque hoxe imos falar de alguna peli tamén de algún case Han Solo. Ajá. Bueno, eu esta peli recoméndola a saco. Se vos mola Kurosawa e tal, é un poquinho ese rollo. É dicir, duelos con moito silencio, miradas moi intensas, o seu toque de violencia, moi guai, moi guai. Bueno, pois Paco, decías que hai que estar en Twitter.
Eu douche razón. Hai que estar en Twitter para discutir con Suso de Toro. Efectivamente. Estaba preguntándome se comentarías o enganchón con Suso de Toro en Twitter. Pero espera, Suso de Toro é o autor de Que me queres amor, non? E o Lápiz o Carpinteiro. Ese é Suso de Toro. Sí, Land Rover, non tiña un que se chamaba Land Rover, os libros arden mal. Bueno, fora bromas. Neste podcast non diferenciamos a Manuel María de... Todos, no, hai unha persoa que resiste duramente diferenciándoos grazas ao fútbol que é aquí o compañeiro Fer. Eu sei que os diferencio porque un é do Celta, Suso de Toro do Celta e Manuel Rivas é do Depor, e cando hai partido pois sempre os xuntan os dous, cada un cunha bufanda ou cunha camiseta para falar aí. Xúntanos ou xuntábanos? Porque iso sona moi anos 90. Home, anos 90 non pode ser porque non me acordaría eu, pero e a máis eu nos anos 90 estaba aí atento ao Compostela, pero non, pero si debeu ser anos 2000 ou algo así de... Vivimos nos 2000. É que parece moi... Estamos nos 2000. O sea, é un rollo como TVG Fraga State of Mind. É moi primeiro ano de carreira, rollos así, ano 2006, sabes? Good old times. Moi licor café do Mosquito. Aí está. Ai, Dios, acaba de me dar resaca con esa frase. Vale, pois resulta que en Twitter o home non recomendaba ver a película que se chama El 47 porque, segundo él, era España dicíndonos que a burguesía catalana era moi mala cos migrantes españois e era unha lavada de cara e ia atacar a burguesía catalana. Suso de Toro, se vas falar dunha puta película, mira a puta película e despois opina. Punto número 1. Punto número 2. Non entendiche nada do que pon na contraportada de Se compras o DVD. Porque o 47 vai sobre un grupo, o sea, neste caso é personificado, pero vamos, é xente organizada que secuestra un autobús porque non ten unha línea de autobús. E non ten unha línea de autobús porque é o barrio de Torrebaró que nos anos 40 e 50 foi construído polos seus propios cidadáns que emigraban para ali. Porque estaba rexente unha lei que se ti acababas unha casa pola noite, o sea, se a casa estaba tellada cando salía o sol, esa casa era habitable e a Guardia Civil non che podía tirar. Había unha lei así en serio? Sí. Wow. É a lei da construcción. Sí, eso é que... Eso tamén dá para unha película. É que dá para unha película, quedouse un pouco na introducción para presentar o barrio de Torrebaró, pero era un pouco o que rexía todas esas casas chabolísticas do desarrollo industrial pós-guerra civil. Neste caso, pues, preséntanos os personaxes así, sendo para min a primeira película que nos mostra a vida de todas aquelas personas que emigraron a Barcelona e estuveron... Un mogollonazo delas do sur de Lugo, sobre todo. Por exemplo, miña abuela. Neste caso é un personaxe andaluz, pero representa toda esa xente que foi buscarse a vida. E que, despois de irse buscar a vida e axudar a que Barcelona fora para adiante, na época na que está ambientada a película, anos 70, me parece, non tiña servicios. O sea, non tiñan... Queixábanse de que a auga iba mal, o alcantarillado iba mal, a carretera mal e o servicio, o propio ayuntamiento decíalles que non puñan un servicio de buses porque os buses non daban chegado hasta ali. Entón, que fixeron? Demostrar que un autobús chegaba hasta ali. O sea, é unha movida cidadana que hai que reivindicar. E Suso de Toro parece mentira, hombre. Por favor, que xa tes unha edad. Xa tes unha edad. Non sei que edad tes. Porque... Hai xente que escribe moi ben e tuitea moi mal. Hai 40 anos que tes 40 anos, Suso de Toro. Claro, a ver. Tamén depende de como vexes a peli. No seu caso, pois que la apagada. Sí. No, eu cando dixeche xo da contraportada do DVD, xuro que acabo de ter un flash de Suso de Toro nun top manta comprando el 47 a ver se... Claro, porque ya non pode estar, non pode estar en DVD aínda, que se non fai un pouco. O DVD que comprou Suso de Toro pon a burguesía catalana malvadísima, trata moi mal os españoles de Vience. Eu non vou ver esta película. No, Suso de Toro dicindo, bueno, a verdade é que non entendín a película porque había moita tos de fondo no screener. E un tío moi alto diante. E despois vou recomendar que vexades Yo soy Nevanca, a peli sobre o primeiro caso de condena por abuso sexual a un político español. Tampouco vou entrar dirixida por Bollaín, tampouco vou entrar, algún galego anda polo medio actuando. Falando de galegos e tal, a ver, a peli non a min, pero un tema moi chungo porque o de Nevanca
porque, joder, houve unha reacción social en León, foi, non? Moi chunga de darlle apoio ao tipo. Sí, pero é que eu vi a Digo película... do galego porque creo recordar que un dos tipos que apoiou o fulano foi Amancio Prado, o cantautor. Eso tería que comprobalo, por favor. Comprobado en Google antes de empezar o diálogo. Pero a mí sóname unha historia así moi próspida. Pero vouche dicir unha cousa. Eu creo que isto pasa ahora outra vez e os veciños apoian ao señor alcalde. Sí, sin dúbida. Era o mal rollo que me sigue daba de ver a pasando película esas é cousas. que isto pasa outra vez e no, a ver, é que esta é unha buscona, esta non sei que... Eso non se desterrou É de porque non o todo. dixo antes, Etcétera, porque aínda así se meteu a concejala... Hai casos moi recentes, moi mediáticos que demostran que a xente non crea as vítimas do Ponferrada, perdón. Polo que sea. Polo que sea. Pero hai casos moi Sí, recentes. en Ponferrada. Buah, como Efectivamente, o acto de apoio no ano 2002, estou vendo aquí en El Mundo 2002, 2002, eu pensaba que fora moito antes. el acto finalizó con la lectura de una carta del cantautor berciano y del mismo pueblo que Álvarez, Amancio Prada. A carallo, é do Bierzo, non tiña ni idea. Sí. Cancelamos a Amancio Prada. 20 anos Bueno, despois. escoita. 20 anos despois cancelamos a Manzo. O Bierzo é galego e non é Nunca galego, tarde. segundo nos Segundo cadre ben, aquí de... O Bierzo non se sabe se sube ou se baixa. Estes leoneses. Que haberá non máis sei- galego que Estes eso? leoneses Estes leoneses. que hai un caso de abuso sexual e se posicionan. A ver, Alcalde. pero eso tamén o fan con nós, porque como se chama? Joder, o de Zara, hostia. O outro Amancio. Amancio Ortega é o empresario español, pero a que sitio miñancos en arco gallego, hijo puta, sabes? Bueno, Pero é que Amancio que Ortega Era tras- non é galego. a ver, tamén. era... Xa, pero o tipo leva aquí toda a puta vida. O tipo era transportista hasta que o pillaron. O sea que tampouco é... Amancio Ortega. Si, Amancio Ortega era transportista en Portugal, se sabes a que me Que refiro. fixo máis cartos? Aí, Amancio Ortega tamén se follou ao capitán do Cambados. cando morran os dous chegarán aí a un sitio onde hai A ver, dúas peanas están facemos, mirando a xente máis cartos. facemos moitos chistes neste podcast cancelables, pero se algunha vez estamos realmente ao borde da cancelación é facendo chistes sobre o señor máis poderoso de Galicia. Bueno, entón vamos a ir con Fer que vi unha película sobre unha bruxa negra. Efectivamente, de Vin... Verde. Isto, a mí, jodichesme un pouco aquí, fixechesme fiel a teu estilo un pouco de spoiler, porque eu iba... Spoiler man. Eu iba a... No anteriores episodios de A Caixa Negra Disculpa un Nostro, momento, sí. pero acabamos de facer un chiste interno rapidamente fai un ratiño que é que cada vez que Paco sexa acusado ou vaya a facer un spoiler vai coller unha laranxa acusadora, non? Logo xa podemos explicar. Bueno, pero O da laranxa acusadora explicaremos. Pero non a papes que Explicaremos. entón non chegan para todo o podcast, porque vas facer spoilers en cada película. No anterior episodio, se vos acordades, comentei que fun ao cine 2 veces na semana, pero só dixen unha das pelis que fun ver, que era de Heretic. Gardeime para este episodio a outra, un pouco facendo o cebo. E a outra que vin foi Wicked, efectivamente, unha peli sobre unha bruxa. É unha película musical que se desenvolve dentro do mundo do Mago de Oz, pero non conta a historia do Mago de Oz. É unha especie de precuela, podemos dicir, de algún xeito do Mago de Oz. Vos sabedes que hai bueno, a malvada, a mala do Mago de Oz, é a bruxa do oeste. Sí. Creo, sí. E pois esta película Molaba que aparecera con pistolas. A bruxa do oeste. A bruxa- Una. Los odiosos 8. A bruxa do oeste pois é a protagonista desta película, que se chama Elfaba na peli, e fala un pouco de como por mor de como foi de cousas que inxeriu a súa mai cando foi concebida. Como? Sí. Ten un síndrome alcohólico fetal destes. Ten unha cousa así, digamos, Wow. pero é o que de forma última a volveu verde e lle otorga a maxia. A súa nai Bueno, pasou o embarazo parece- lendo TVOs de Hulk. Pareceme bastante peor a maneira na que a actriz da película do Mago de Oz dos anos 30, do 39, estaba tinguida de verde, de unha especie de pintura tan tóxica que despois acabou no hospital. Pero, a ver, aí era tóxico todo. Hai que O decirlo. amianto, O que amianto. era neve... Eu non vou respetar esta película se non morre nadie. Claro. Case arde dunha das veces que fixo a bomba de fume esta, bueno... O tipo que estaba metido en hojalata. Sí, É que a mí con esa peli, tamén. o sea,
cando a original, que a do Mago de Oz, cando a vin sentía como estaba inquieto porque era como, non estou vendo unha película, estou vendo un asesinato grabado en directo. E pois as lendas Porque toda esta urbanas xente morreu. Era unha snuff movie igual. e as lendas Pois urbanas un pouco asociadas, porque hai un momento no que están andando e se ve unha sombra que parece un tipo aforcado e xente do equipo dicindo, non, era un páxaro que entrou no set. A ver, vamos a ver. Eu vía que a mesma macabra fascinación que a que vía a de la más allá de no, a la zona muerta, como se chama? A de a que a do Gremlin no avión e tal, Sí. que estaba a sacar unha serie que un dos actores morreu na grabación e máis co que vía o Corvo. Son películas que cando as vexo digo, aí se murió gente. Pois Houve pasa o mismo con Mago houve de Oz. unha de Spielberg que creo que era de Spielberg, que morreu tipo cun helicóptero. Esa que che digo de la hora muerta ou la Pero a escena na que Big Morro. morre Brandon Lee non está no montaxe. Xa, do pero Corvo, ainda estou vendo a película como hai incómodo. outra E o película e o cabalo de La historia interminable que morre afogado de verdad. Que dis? Que dis, tío? Sí. No, tío, eso ten que ser unha lenda Que urbana. sí, que se jodeuse Non me a joda la infancia de jodeuse a esta manera. plataforma. Había unha plataforma, a ver, había lama de verdade e había Sí. unha plataforma para baixar o cabalo e que parecera que se afogara. E despois non deu subido. Claro, a plataforma petou e o Pesaba cabalo demasiado a non... lama. Pois salir Hai unha toma. chorando deste. Hai unha toma. Joder. Que dis? Hostia, vaya actor do Busca despois en Google. Eu busquei varias veces, porque tamén son así unha persoa moi sensible con estes temas, se en 900 mataron de verdade o gato ou non, e non vin nada Vaya actor de método o cabalo, non? non vin nada definitivo sobre o tema. Daquela non había moito. Deberíamos meternos en tema antes de que botemos 2 horas. Maltrato Sí. animal no cine, sí, de... No, pero eso, a película de feito comeza con esa, bueno, non creo que sexa spoilear El Mago de Oz, non? De... Estamos poñendo nerviosos ao manipular unha naranxa. Empeza precisamente ca morte da bruxa do oeste e chega, hai unha especie de fada, non? Que é pois toda pizpireta de rosa, toda así empalagosa e que todo o mundo a quere moito, non? Un pouco como antagonista, non? É como a fada boa frente a bruxa Sí. mala, non? E lle preguntan ven a confirmar que morreu, efectivamente. E alguén lle pregunta é verdade que algún día fostes amigas ti e Maila a bruxa? E así empeza a película, non? A tipa recordando de cando de novas elas dous se coñeceron nunha especie de facultade de maxia que hai no, Hostia, que hai na no, USC. que hai no mundo de Oz. O sea, que bueno, non vou facer un spoiler do Mago de Oz, porque vale, fai moitos anos, pero Como mellor non. molaría un musical da USC, todos aí cantando USC. Votes Que, no. que alguén lle cerre a Villa das Illas a Alcu. Paco en algún momento, por favor. A película é un musical de feito unha das Pero está entrando en tu cabeza. Unha das actrices de feito a que fai da fada é Ariana Grande, a cantante, e a que fai a protagonista que fai de Elfaba, pois é unha actriz que eu non coñecía persoalmente, pero que ten bastante nome en Broadway, polo visto, é unha actriz É o que ten facer un musical. de musicais, claro. Sí. Por eso eu recomendaría vela en versión original, porque están traducidas as cancións na dobraxe española. Eu entendo que se tomou esta decisión porque se identificou El Mago de Oz cunha historia para nenos ou algo así. Seguramente. Porque senón non me explico porque traducen as cancións moito máis cando se sabe que canta xente que son cantantes famosos, non? Que parte do Que reclamo. cantantes famosos traduciron as cancións? Non teño ni idea. É que A eu a que vin en fai a versión música de original. Mercadona. Se canta Bisbal, Por favor. Fer, Gil Ríos, eu creo que. podes facer unha Amancio referencia... Prada, chamaron a Amancio Prada. Botaron de verde. Podes facer outra referencia a Hostia, cando a Se raíña de facemos o Inglaterra... musical, temos que chamar a Amancio Prada e Vou pintar de verde. vou contar iso. Deixame falar da peli e despois conto esa anécdota que Por favor, esta anécdota é necesaria. sí, eu quero recomendar esta película fortemente, gustoume moito. É verdade que é un musical puro, quero dicir, de que che teñen que gran parte da película son os números musicais, o que narrativamente é bastante simple, pero os números musicais están moi guais, todo o mundo que fai está ben, ten partes moi emotivas. Eu recomendaría sobre todo porque eu fun moi en contra de obra a ver esta peli. Eu fun de acompañante a ver esta película. E cando cheguei era como que tardei en entrar, os primeiros 10 minutos dixen eu, venuda fumada. Fixéchete heterosexual na porta. Dixen por que Ariana Grande está todo o rato facendo morritos de Instagram, así. logo decateime que é a cara dela, sabes, quero dicir, isto non pretende ser aquí unha faltada gratuita, é que eu pensaba que estaba facendo morritos, en plan de...
Pero ao final convenceume a peli, a verdade. Metíme na historia, gustaronme moitísimo os números musicais. Espectacular a voz da que fai de bruxa, pero unha barbaridade. Esa voz... Desta vez sabías que era un musical, non como outros que... Pinta mi carro. E sorprendeume moito que, ainda sendo unha historia do Mago de Oz, está moito máis preto dunha historia de instituto que dunha película de instituto, non? Onde están os nerds e onde están os populares e este tipo de historias. Pero non Espero hai... que salga alguén fodendo cunha tarta mentres canta. Non estará o Steve Master por aí, non? Bueno, non dese instituto, estaba pensando máis en outros, estaba pensando máis en Salvados por la Campana e non tanto en American Pie, non? Pero a verdade, bastante En plan recomendable. física, química, pero maxia e esconxuros, non? Claro, Algo así. Maxia e esconxuros. Xa temos título. Un rolliño así. Unha cousa É moi gracioso con American Pie o mellor personaxe é o pai, por certo. Perdón. Unha cousa que sí que me chama a atención da peli que, claro, é unha escola na que van os rapaces novos a aprender a ser feiticeiros e cando descubren que a tipa ten maxia están todos acojonados e todos, un bicho raro, pero vamos a ver, a que carallo fostes aí entón, non? Porque ela é como que ela naceu con maxia. Entón é como que ten Pero poder. que lo xa. aprendes. Pero a maior Supónse, diferencia... é un mundo no que se supón que a maxia se pode aprender, pero ela ven de serie xa con Maxiada. con maxia, e ten que aprender a controlarla. A maior diferencia entre este Hogwarts é que daqui sale sendo mago e non mago e tránsfugo. Non, pois Wick é dunha peli da que se falou moito e que me fixo desconfiar porque eu pensaba que se falaba moito porque saía Ariana Grande pero a verdade é que me convenceu e que eu recomendo. Descubrín ademais que está baseada nun musical de Broadway que a súa vez está baseada nunha novela dos anos 90. Que a súa vez está baseado nunha película que a súa vez está baseado nun libro. Bueno, Que a súa vez tuveron que pedir perdón. Pero isto é unha matriosca. Isto é como cando fixeron unha o matriosca. videoxogo de Street Fighter e despois fixeron a peli de Street Fighter e despois sacaron Street Fighter The Movie de videogame, non Sí. que era o videoxogo, pero Xa comentamos que cando morrera a reina de Inglaterra é que eso que vou contar agora. Esta está baseado nun musical, este musical que estuvo en cartel hai uns anos. Claro, eu non sei se vos sona a canción que acaba o Mago de Oz, que é como que a canción esta Din Don morreu a bruxa. que non? cantan os Simpson cando van ao funeral. Pois esta peli empeza cunha canción que non é a mesma, pero é moi semellante. Que por certo esa canción xa se utilizou cando morreu Margaret Thatcher. A canción empeza, o sea, o musical E empeza, cando o morreu primeiro Fraga. que se ve é saen os cidadáns aí de Oz e din boas novas, morreu a bruxa, non? De good news, she's dead. Non de, bueno, ela morreu, non? Entón resulta que estaba en cartel cando morreu Isabel II, a raíña de Inglaterra. E no teatro inglés hai a tradición do show must go on, de que aínda que ocorra algo, a obra tense que representar igual, o concerto ten que continuar, non? E claro, presentou alguén ali no teatro de acaba de falecer a raíña Isabel II, pero como dictan as tradicións do teatro inglés en respecto a isto, a obra vais interpretar igual. Apaganse as luces, ábrese o telón, boas novas, morreu a bruxa, non? A ver, imagino un grupo. É moi A bon, ver, sí. imagino os actores, a ver quen de nós é o menos irlandés para salir a contar isto. Sen rirse. Sen rirse, por favor. Quen ten máis graos de inglaterridade no corpo? Ai. Por favor. Pero o que vos digo, ao final é unha historia moito máis de instituto que de fantasía, porque aínda que evidentemente hai fantasía, vai moito máis de como se sinten os outcast, digamos, non? De como a ela, pois, como é verde e fea, entón é como a pringada, mentres que a outra que é así guapa, popular, non sei que, intereses amorosos, cousas así. É un pouco de aceptación, unha peli que trata sobre a aceptación propia e bueno, e talentos que posúe a xente escondidos e cousas así que acaban saindo. É interesante nese sentido. A min esta me recorda, non porque xa unha peli de instituto que non ten nada que ver, pero é un rollo así un pouco tipo Maléfica de Angelina Jolie, que como vamos a facer unha versión nova, Revisionista, intentamos un villano. Sí, houve esa diría que sí, moda, eu non? diría que sí, pareceume un pouco por aí tamén, eso se cadra é un bueno, é que claro, eu non controlarlle tanto do Mago de Oz, non son tan consciente disto, pero foi unha cousa que, por exemplo, a min
de estas cousas, pelis como Cruella e tal, pois que non me mola tanto. Quero dicir, eu creo que os malos, tamén pode haber malos que simplemente sexan malos, non todos teñen que ser malo porque o mundo os obligou a ser así, non? E depois hai malos que fan malas películas como Joker 2, que ainda non vin, por certo. Hombre, Joker 2, foliada a Dios, non? Foliada a Dios, el Xocas, foliada a Dios, miña peli favorita agora. Cuidado porque el Xocas a mí parece que é unha especie de Beetlejuice que se dis 3 veces igual aparece por aquí. É verdad. Mellor continuar. Bueno, pois metémonos en vereda, non? Vamos aló. Xa que traemos unha experta en mafiosidades. Sí. Sofía, con que peli nos vas a sorprender? Vale. Primeiro vou negar as alegacións, non son experta en mafiosidades. O que pasa é que sí que é certo que me mola moito as pelis de O gángsters. teu primeiro vídeo de Kinokube E por eso traigo aquí non a palestra, non ao cine de gángsters, porque, bueno, ao final... Gángsters, como me mola esa palabra, está como esquecida, non? Ah, sí? Hostia, sí, acabo de... Sí, un pouco como A decir... palabra que uso. Ostras, non sí, moito. no, pero mólame. Sería Como malo que experta en dixera moito. gángsters, como experta en gángsters, apenas o uso. No, pero é certo que cando fixen ese primeiro vídeo da canle fai xa uns anos, pensei, pues que hai máis arquetípico e máis guai e que además dura desde casi o principio da historia do cine hasta ainda hai hoxe pelis de mafia que... Sí, non é como cos vaqueros que houve para uns... Xa falaremos. No, pero é certo que as pelis de mafia sempre molan. Entón, bueno, eu crecí nunha casa na que se veía El Padrino unha vez ao ano, as 3. Entón, pues, me pareceu moi axeitado. E nada, hoxe, pues, facendo un pouco honor a iso, vou traer unha película que descubrín, bueno, sabía que existía, pero vina e me encantou xa cando fixen aquel vídeo, que é a original de Scarface na que se basea a que coñece todo o mundo dos 80. Que aquí foi subtitulada El terror de Lampa, así como a outra. Que non é a asociación de pais e nais dunha escola. Que é bastante terrorífico, de feito. Que non é El precio del poder, que é como se chamou a dos 80, e que é unha peli moi boa. Primeiro, xa de base, creo que de Howard Hawks, que é un dos directores de cine clásico así máis interesante, facía pelis máis, bueno, con máis thrill, no? Que decían daquela. E é, bueno, é unha peli que ademais é representativa dunha época moi chula, que son os anos 30. Os anos 30 o que mola é que aínda non había ningún código, bueno, explícito. Non había o código. O código explícito de moral que che impedía mostrar cousas sanguinolentas, drogas, bueno, incesto... o salseo, non che deixaban mostrar esas cousas, Vamos, non? que era a época do cine woke. Despois xa... Claro, entonces nos anos 30 aínda tes películas nas que todo o mundo hai balaceras constantes, nesta peli xa hai rollos incestuosos que despois tamén na dos 80 tamén aparecen. Como lles gusta no cine antigo o incesto, É unha época tamén unha estaba... cousa, eso ven da represión sexual vitoriana, pero é un tema que dá para tamén, moito tamén. Daquela tamén está El callejón de las mentiras, que tamén é super épica tratando o alcoholismo. Esa cabeza. É que fixeron un remake hai pouco. Non sei. Un circo, alcoholismo... sí, ese o... Chámase Bebiendo. Sí. Nightmare Alley, que fixo o remake... Hai 2-3 anos. Sí, no, ese é posterior, É no? posterior a High? Sí, é dos anos 40. Aí xa había un código bastante estricto, pero conseguiron saltarse o código de... Un poquito, sí. De feito, unha cousa que hoxe en día nos parece unha chorrada, que é levar camisetas, este tipo de camisolas. Sale Tyrone Power prácticamente toda a peli con unha destas. Bueno, pues era roupa interior daquela. Se empezou a normalizar verse isto no exterior na rúa a partir desa película e era bastante rompedor. Que bueno, que en Galicia aínda tardaría moito máis en normalizarse, que a xente maior, sí. Que non sei se alguna vez vos coincidiu, de algunha persoa maior, digamos, de 70 ou 80 anos, que o médico lle recomenda ir ao gimnasio, e claro, non ten camisetas,
Claro. e non está feito a levalas, se non lle son cómodas, entón van en chándal pero con camisa, non? É un look de vello no gimnasio do que eu son sempre moi fan, non? Eu son fan da camiseta de vello de Tirantes. Home, Esa sí, camiseta home. de interior. Sabedes que eso en inglés, isto non é coña, chamase wife beater, Sí, que quere decir como a camiseta de pegarlle a muller. sí, sí. Hostia. Chamas así, literalmente. Eso é eu creo que é porque hai sempre ese estereotipo de Sí. cine de home encabronado na casa con esa Sí. camiseta Estou baile pensando que en lle zosca un moi. travía llamado Deseo, estas Claro, cousas esta que... de- É unha camiseta que che permite Ya, tamén mover moi ben os brazos. É verdade, para facer o Pobre Rafa John Nadal aí, McClane. non? De, sabes, de hostia, o cocido quedou regulero. Opa! E os- Pobre John McClane, tío. Bueno. Salva todo Nakatomi Volvemos. din que leva unha camiseta de pegar de muller. Volvemos a Scarface, por favor. Sí, a ver, de Scarface, bueno, podese falar moi tamén, é unha peli que me mola moito, que ten cosas moi simpáticas como que os mafiosos de verdade lle petaron a porta aos guionistas e dixeron, mira, que vas falar mal do noso jefe Scarface, que era como lle chamaban Al Capone, mítico. E non, puxen ya Scarface pero para que a xente vaya a vela, pero non ten nada que ver, E os mafiosos dixeron, unha boa estafa. Estás con nós, moi ben, non lle pegaron a malleira. Faltaba Contratado. Está guai, ahora está moi Pasai ben. que vos poño café, que sería a pero- versión galega. pero isto é curioso. Logo, claro, Al Capone é daquela época, entón, é que isto teño eu un Sí. pouco así. Pasou un pouco Os, con el padre. os mafiosos míticos de tipo Al Capone e tal, que foi cando chegou a mafia siciliana aos Estados Unidos, é dos anos 20. Ajá. Entón, como estaba reciente, nos anos 30, houbo pero unha chea de películas de mafiosos, hai nas moi boas, en plan Enemigo Público, que é o Non é tipiño este baixiño, como se chama? Bueno, da igual, ahora non me acordo o nome. Tamén fixo Edward G. Robinson, outro tipo baixiño, de tamén mafioso, que todos teñen además a mesma historia, de como desde a nada suben, volvense uns super grandes bosses e de repente plum, e acaban todos dunha maneira, bueno, escabrosa. A laranxa do spoiler, Sí, colleu. É que o cine de mafiosos ten un toque moi moralizante. Sí, ven desa época un pouco. Que tamén sale un pouco mal, é como cando a peña ve American Psycho e flipase e cree que o prota é un heroe como esta xente chunga do Twitter. Bueno, a xente que ve, a ver, a xente que ten como un heroe o de American Psycho é que non viu American Psycho. Pero iso porque tamén é que pasa eso cas non pode pelis, ser. cas pelis de mafiosos, porque as pelis de mafiosos teñen un rollo moralizante de Sí. ao final o crimen non paga, pero que os mafiosos das películas molan un montón. Que era un pouco iso, o final moralizante era un pouco a maneira que tiñan de que a xente, bueno, a ver, nos anos 30 unha de cal e outra de area, porque está a peli do 32, no 34 fíxose efectivo o Código Hays, que é este que era como unha lista de cousas que non podes mostrar. De feito, Pero polo medio había como tirase a flojas e moitos se resolvían desta maneira, ou que todos acaban de maneira escabrosa, ou meter unha escena polo medio que hai literalmente en Scarface de un señor falando cos representantes de la autoridade dicindo, non podemos deixar que os rapaces pensen que isto está ben, isto está mal e o vamos poñer na prensa e xa está. E miran E pa zafa. cámara, fan así, non? Fan o thumbs up de... É o que lle falta, pero tal cual, esa escena está metida para iso, non? Pois, Para esto que pasaría- non se acusen de glorificar. Iso volvería a pasar moitos anos despois, nos anos 80, cos debuxos animados, que tamén se estableceu un código onde estaban obrigados os guións a que os malos pagaran ao final, non? E nos cómics. Nos cómics sacouse o selo este que vedes nos cómics antigos, porque despois deixouse de usar. Houve unha asociación de cómic que sacou, dixo, non pode haber drogas, non pode haber violencia moi explícita, etc. E os de Editorial Bruguera, como que non? Ah, no cómic. Ah, bueno. bueno. De feito, a típica primeira época na que tivo primeira problemas. historieta que se cargou un pouco o sello foi Spiderman perseguindo traficantes de heroína. Hostia, que creo que lin ese cómic, que se chama, no es coña, A la caza del perico. Pode ser. En español chámase A la caza del perico, e ollo, Spiderman contra as drogas, creo que lle chamaron nas versións actuais. bueno, quero decir, o mellor estamos falando de cómics distintos, pero eu xuro vos que de neno regalárame como unha especie de recopilación de... Non, minto, era no suplemento dominical do ABC, que mercaba o meu tío abuelo, viñan aí como cómics.
e traía a Mortadelo, a Zipizape tal, e traía a Spiderman, pero traía das historias de Spiderman xa para adultos. E había unha que era A la caza del perico. Claro, o de neno pensaba que el perico era un señor. Pero non, el perico era outro perico. Era o perico. Porque nos 90 perico era a coca, non? Quero dicir que agora está moi de modé de chamarlle así, pero... Dobrado en galego sería o home araña e os homes fariña, ou algo así. E o cómic E os empezaba... respetados empresarios. E o cómic empezaba co Punisher, que daquela se chamaba El Castigador, Sí. reventando unha ambulancia cun bazooka, non? Que tamén é unha Bueno. cousa moi educativa. Moi Salía bonita. fariña da voz. Por favor, que da ambulancia salise fariña. Pero este código pos cómics, moitos eu creo que teñen a orixe que cando estaban de moda os cómics tipo Tales from the Crypt e tal, que todo ese, que a mí encántame todos esos rollos así, historias curtas, sí, creepy, historias curtas así, sinistras, que a veces sempre son... Tamén teñen un seu toque moralizante porque cando alguén lle pasa algo malo neses cómics suele ser porque o merece. Pero era como moi gráfico, moi violento, tal, e aí empezou unha campaña de Sí, que a juventud de está lendo estas cortar cousas un e poquinho, estánse toleando. Bueno, como hubo cos videoxogos tamén. Volvendo a Scarface e collen a naranxa malvada. Sí, Scarface ten unha cousa que despois pasará outra vez no Padriño, que é que hai un Paco, quero dicir un spoiler continuo, perdona por chiste malo, pero hai un spoiler continuo Pero que é neste que caso moi si eres sutil. capaz, si este é moi sutil, se eres capaz de atopar na escena unha cruz veladamente, se hai unha cruz pois a que forman as fiestras ou algo, Unha señal. palma a persona. Sempre. Ostras. Sí, Sempre. Entonces, vos xa o vades ver sabendo quen vai morrer en cada momento, non? Pero bueno, é bastante sutil, é dicir, tens que Sí. estar á caza, a De visor, feito, vira varias que veces se a non é peli. como un efecto simplemente de que en inglés chaman ominous, é dicir, sinistro, Son cousas sabes? son Que che cousas dá un de rollo luz. de, Dios, está morrendo xente. Claro, no, Nunca morrera. Ademais é eso, está a sutilidade porque son cortes de cámara, hai un contrapicado no que Sí, ves que sí. unha Sinal de tráfico destas de á tráfico sombra. americana, Sí. na sombra fai unha cruz ou desde atrás ves a fiestra aberta e xusto está esa madeira A que fai cruz unha diante cruz. do E personaxe. ali hai sí. un tío de espera, vou sumar 4 máis 7. Carallo! Pois hasta non me extrañaría. Non me acordo ahora moi ben, pero non me Facendo a extrañaría. quiniela. Ten un recurso, ahora que falas dos números, Scarface antiga ten un recurso de no remake pon tiempo después ou unos meses máis tarde e para ciencificar este Sí, o paso. paso do tempo e na Scarface bella poñen un calendario o que lle van sí. caendo follas cara ao Sí, espectador sí. super chulo. Que Elaborado. recurso tan copiado despois, por certo. Pero creo que esta é das primeiras, ademais, que fai ese efecto, sí. Que hai, por exemplo, en Daqui a Eternidade, esta mítica de Pearl Harbor, a original, un recurso moi pouco sutil con ese calendario que é que van pasando os días e tes un calendario enorme con día 3, día 4, día 5, os americanos ben saben que creo que era o 6, o día 6 atacan os xaponeses e está aí o calendario detrás dos personaxes mentras andan a lijar ou a pelearse pola A facer chica outras ou cousas, sí. facer a cousas de militares americanos nunha base. Pero sí, creo que comeza nesa película. Bueno, eu recomendo ya a todo o mundo. A min gusta ver máis que o original, que o remake. E todas as pelis desa época teñen un non sei que sei, non? Tanta violencia en blanco e negro, todo o mundo de punta en blanco, está guai. E o que se suele decir del Padrino de que a mafia andaba polo medio do rodaxe e tal, é unha cousa que é bastante sabida. Había un mafioso, entre comillas, ou persona que rondaba os mafiosos no casting desta película, que é o amigo, o mellor amigo do protagonista. E de feito, se sabía, un pouco como Frank Sinatra. Isto sona moi a historia esta do Señor dos Anéis cando di, buah, se me apuñalas non podo facer, teño que facer porque me das e me afogo. Sí. Pues, en plan, no, o mafioso ten que actuar así, porque é como actuamos, é como actuaría un mafioso. Pois eu creo que máis ou menos eso. Pero... Foi unha conversación entre este home, que non me acordo o nome, e máis o director da película, sí.
como vas tirar un cadáver ao río sin uns pesos, sin un cemento, sin algo? É que eso non funciona así, joder. Eu, se tuvera que desfacerme dun cadáver, buscaría un pozo do Purín e faría desta maneira. Que é eso de metelo na ría? Vai a verter outra Que vez. é como fixemos con... Perdón. Sí, pois un pouco eso, que todo o mundo que poda vela merece a pena. Vale, pois eu quería falarvos do remake. Porque se Scarface, El terror de Lampa é un peliculón, o remake tamén é un peliculón, pero moi desacertado en algúns puntos. Moi desacertado porque Estou completamente de acordo. Brian De Eu tamén. Palma decidiu que era se os mafiosos italianos eran uns mafiosos cojonudos, a quen poñemos ahora? Porque, a ver, eso da mafia italiana está moi vista. Oye, mi amor. Cubanos exiliados. Vale, vamos a facer o casting. Cal é o mellor cubano exiliano? Antonio Banderas está ocupado. Cal é o mellor? Cal é o mellor? Está ocupado, Estaba no colexio, está ocupado creo. facendo primaria. Está en selectividade. Antonio Banderas está facendo selectividade. A ver, que é unha peli dos 80. Ainda menos ben, o sea, menos mal que non empezaron a coller xente e pintarlle a cara de negro, sabes? Pois, de cubano temos Al Pacino, que dá unha pinta de cubano da virgen. A ver, pero igual que Antonio Banderas, refiriéndonos ao noso primeiro episodio, fai xa un par de anos, era o protagonista de O Guerreiro número 13, porque, bueno, malagueño, ¿no? Entonces, árabe, xa está. Sí. Quero Bueno, dicir, parece- que ata ten máis sentido eso. que eu creo Pero que ten non máis non sentido, fixo Luis Tosar de colombiano. Sí, na peli esta de Tom Mira, Cruise Luis- ten que cargarse... No, non era Tom corrupción Miami en- Vice. Era corrupción en Miami Vice. No, está pensando eu en Bardem na peli de Tom Cruise. Bueno, Creo. total. Scarface o remake ten escenas que son remake, por exemplo, cando Al Pacino vai a tomar o poder, digamos, a presentar todo o jefe e dicirle, tío, quixécheme matar, ora vou e mato teu. O set é parecidísimo. Agarra ben a Sí. laranxa. Estou agarrando ben a laranxa. E despois ten cousas innovadoras, para min innovadoras, porque me acordo perfectamente como Meterse farlopa sin DNI. no, aforcar a un tipo desde un helicóptero para darlles medo. Ah, sí, eso é Hostia. certo que bueno, e a escena que era unha serra de Aí a serra que é moi desagradable no bon sentido porque de eso se trata un pouco tamén o cine sobre violencia, hai que saber que hai violencia, non? E neso case o fai mellor a nova en desmitificar de non todos son en trasecitos sucio, no, e dar en A ver, suciedade, Non vos Hostia. acordades... aforcar unha persona desde un en helicóptero. suciedade, Scarface. E o colega que lle matan ao principio da peli ca serra eléctrica, Claro, que está dicindo. aparece, Sí, sí, a da aparece serra, sí, sí. Milei aí en plan... Perdón. No, pero hai unha cousa desta película que me pon de moi mal humor Sí cando que é o vexo. terror da lampa. Sempre cando empeza a película, que a peli empeza con Fidel Castro abre as cárceles de Cuba e metes nunha balsa e mandas para Miami, Eso non? pasou de verdade. Xa non, o sea, porque dicir, xa sei, pero a mí o que me cabrea é o que ven despois. Porque o tipo, collo de inmigración, lévano aí pa... Sí. Un interrogatorio, non? E empeza a dicir, en plan, por que É están ustedes maricón. en Estados Unidos, tal, non sei que. E ele empeza, tipo, "Soy que en Cuba, joder, vivíase fatal, tal, non sei que, tal, cual. É que, sabes que nos daban de comer? Dábanos a comer pulpo. E é como... Di eso, eu non Sí, me sí, acordaba. sí, sí, sí. Di eso ao principio da película. Xa foi que era E eu era como, non vexo o Hostia. problema, colega. Hostia, con Cuba, e aquí pensando que eran pobres. No, me cago eu en sei leche. que Ao final era verdad que é todo propaganda, porque que a facía ver, 25 euros a ración na carpa do Hostia. apóstol e o tipo queixándose de que come pulpo. Non Sei te que jodes. facía unha alusión ao Espera que me tema. afilio a sumar agora mesmo. Non me acordo moi ben, pero sí que había unha alusión ao tema homosexual mal. Sí, porque Rollo- dicía algo así que pensé que son maricón tal, porque Sí. sí, por algo lle comentaban. Pero claro, porque tamén naquel Demasiado sí, momento había en, moita represión e en Cuba estaba do penado. colectivo. Claro. en Cuba deixou de estar penado a partir que foi dos 70. 70 e largo. 70 e algos. E de feito, creo que Fidel Castro, non estou facendo propaganda política. Creo que Queres Fidel unha naranja Castro de comunismo? fixo un rollo público de pedir perdón ás persoas que Sería o non pri- lle estaba facendo caso, me parece unha excusa moi mala, pero bueno, non Primeiro- lle estaba facendo caso á historia e que cando se enterou de que se estaba represaliando dunha maneira moi cruel a tal, cambiou a política, non? Quen Sí, era? bueno, eu acordome que Oliver sacaron Stone. un- Oliver Stone
ten un documental Oliver entrevistando Stone ten 50.000 documentais con En- xente random, Sí. Putin, Fidel e tal, pero sí entrevistando a ten Fidel eso. Castro Sí, creo e que sí xusto que- dedicanlle un tempo a No, este. pero Pode acórdame ser, porque hai que falou Fidel- deso máis veces, non é unha cousa que deixara Pero detrás da Fidel cortina. Castro era un coñecido homófobo, quero decir, no seu tempo, que de feito ata fan a coña nos Simpsons. Simpsons. Sí, que está lleno de qué? Que está lleno de qué, non? Cando se entera de que o barrio de onde vivían todos os gays en San Francisco Sí. tradicionalmente era o barrio do Castro, non? E un tema que sobresalto desta película e da anterior, porque me choca bastante como línea argumental, é esa pseudo-relación que ten coa irmá. Pseudo-relación. Pseudo-relación. Vale, eufemismo. Pseudo-relación. Esa Eufemismo. pseudo-relación que ten coa irmá e como Sí. se enfada co seu mellor amigo, Mm. porque, digo, irmá. Non teño explicación. É dicir, eu sei que o tema do incesto é un tema que se trata moito na novela vitoriana, gótica, por exemplo, hai cousas de vampiros e tal, que tamén teñen escritos no século XIX, pero é que non sei non link suficiente para saber por que nunha de mafiosos hai isto. Quizás, e solo quizás, penso que tamén é unha maneira, poñéndome así na pel dos guionistas orixinales, porque na primeira xa estaba, de facer que sexa unha persona tan posesiva que todo o que é bon é seu. Todo el mundo el mundo está é en nuestro. sí. Hai The un world rollo is mine. The wall is hai un rollo yours, parecido sí. que non é exactamente igual, pero tamén en, Eu creo que ten que ver falaremos con iso. despois dela, pero en El Padrino Sony tamén ten ese rollo ca irmá. Sí. Sí. A ver, non chungo de dominación sexual, pero de De tocar a miña irmá, sobreprotección tocar a e familia, control. tal, sí, E sí, sí. control. Quizás é iso, é un rollo pues como que o máis chulo, e isto creo que podemos falar ao cara ao final tamén, que a peli que vamos falar ao final, pero o máis chulo do tema dos mafiosos é ves como van estendendo os seus tentáculos e tomando o control das situacións das empresas, despois das cidades, despois dos políticos e despois pérdeno todo Que de non te vez. toques co micro na manga. Problemas do directo. E eso, e que o chulo é ver como de repente perden o control. Sí, sí. Efectivamente, eso é o guai. O guai de Scarface é teño esta mesa chea de cocaína, meto a cabeza dentro. Sí. Espera, naranja, Eso é perder o control dunha maneira moi... Salgo cunha ametralladora Pero eso lanza misiles. lévame a unha escena moi que a mí me gusta moito esta película que ten que ver co rollo moralizante do cine de mafiosos. Para min hai unha escena de Scarface na que como espectador empatizas co tipo e ves unha certa crítica social, que é cando ele está borrachísimo no club con Michelle Pfeiffer e ton el allí en plan, oye, vámonos que estás armando un escándalo, e o tipo levanta, se empeza a berrarlle a todos os ricachos da cidade en plan, eu son o malo, claro, tal, xa me vou porque eu son o malo, quedad aí tranquilos con vosa cena, tal, non sei que, xa non vos molesto máis, aquí o malo vais e tal. E é un rollo que dis, claro, que o tipo está cuspindo a cara as propias contradicións do seu asqueroso club burgués. Sabedes que esta peli foi dobrada pola galega tamén? Sí, sí. Bueno, moitísimo. Moi bien. Pois temos que buscar a doblaxe para que poidas poñer esa escena despois na montaxe. Iba a decir, veño co meu talento friki. Sabedes que esta peli acaba como acaba, pero hai unha segunda parte. Sí, señor, Sí, pensei sí, que non serio? ibas a dicir. Sí, sí. Hostia, Fer, parece mentira, Non coñecía eu Scarface 2 o videoxogo no que ti acaban de acribillarte, estás nesa fonte maravillosa chea de sangue e resulta que a cocaína que tes no corpo dice, No, estás muerto. No, é que fan un cambio. Isto é crank, entón. Danlle a Crank, volta. veneno na sangre, pero de Scarface. Acordamos a escena no que o tipo vai ca Sí. escopeta e tal, danlle a volta e neste videoxogo Montana dase conta, mátao e escapa, entón o videoxogo é un GTA, porque o rollo GTA de como Montana ten que recuperar o seu imperio. No Recupera o seu estaba imperio habido, e estaba para- de parra. Sí, Pero e para recuperar a No estaba saúde morto. metese rayas. Pero de que? De Play 2 e de Sí, PC. sí, foi O sea, o videoxogo de época do San Andreas, máis Sí, ou menos. foi realmente colleron San Andreas e meteronlle un mod encima. Eu teño que dicir que nunca o din xogado porque baixara o pa PC e non me funcionaba e naquela En época ordenador estaba moi mal implementado. Non é que o teu ordenador fora mal, é que estaba moi mal feito o videoxogo. Entón, é un mítico xogo que teño pendente. Un día vino no Juguetos da Costa da Camelia en Santiago de Compostela a 40 pavos e dixen, non vou pagar 40 pavos por un xogo de Play 2 e non o comprei.
No, xa, E ata hoxe. non me extraña. No, está Tamén claro. daquela estaba o GTA Vice City, non? Que ata certo punto... Perrísimo xogo, tío. Boísimo xogo, e ata certo punto baseado En esto. nesta Sí, película. sí. Dobrado por Ray Liotta. A, Sí. e as- Tommy Vercetti e Ray Liotta. ¿Y quién olvidará La vida es una lenteja? Hola, toma Hola, toma, hola. Hombre, Radio Caracol. No, Radio Espantoso. Radio Espantoso. É verdad, Radio Espantoso. Radio Hai Espantoso, que ver, acabo de aí quedar. dos cubanos de... Pero sí que... Pero na ducha das comisaría había un macrodildo que era un arma que podías coller. Ou era no San Andreas, eso, xa me Igual acordo. eso non San Andreas. Quería comentar que estou de acordo con fatal a elección de Al Pacino como cubano, que non o crees en ningún momento, pero aínda peor é a elección de Al Pacino como latino en Carlitos Way, non? Que en España se chama Atrapado por su pasado. Atrapado por su pasado, sí. Que aí sí que non o crees en ningún momento, porque claro, ali ele é cubano, pero digamos que está con cubanos ao principio da peli, pero despois está Sí. ca xente de Miami ali e dá o pego, e dis, bueno, pois todos teñen a mesma pinta, pero este cubano, vale. Pero en Carlitos Way é todo dentro do mundo dos portorriqueños ali que viven en Nova York, entón están toda a xente que ten moitísima pinta de portorriqueño e no medio Al Pacino, que non pega nin con cola, que ten cero acento hispano, falando en inglés en riba, e ten o que creer de hispano. Nada. E antes de que saltemos a seguinte película, quería facer unha recomendación sin spoiler. Vale, porque eu tamén quería comentar o que dixo agora Pois dalle, Cuco. dalle, Porque o tema este de... Decidime deixar decir unha das miñas pedantadas. O tema este da escena que distí que lle planta cara a ricachóns e un pouquiño o rollo este social, é que eso é certo e xa estaba nos anos 30. Como concepto das pelis de gángsters cando naceron para refletir o reverso do soño americano. É loita social. É un... Sí, ao final, porque ti non tes gángster sin que empece de cero, se volva o capo da súa compañía e despois caia. Pero ese subir é un reflexo escuro do soño americano, de como tú empezas sendo un traballador de como se di, de colar azul e que vas subindo polo teu mérito e polo... No. E acabas sendo pues, un ricachón con chalé e valla blanca. Fariña. Está ben? En fin, todo sae de aí. Non deixa de ser iso. a evolución de Sito Miñanco. E eso, aí hai un comentario social que é que o soño americano non existe. E logo chega Suso de Toro no Twitter e di, buah, vin o precio do poder que maltrata a burguesía de Miami, que denuncia da burguesía de Miami que como tratan os cubanos, non? Tal cual. Sí, sí. Pois nada, eso era o que quería decir. Nada, eu quería recomendar rapidamente a peli de Unha historia de violencia de Cronenberg, porque trata o tema dos mafiosos, pero desde outra perspectiva completamente diferente. Faiche uns giros de guión tal e quedas reflexionando toda a peli, porque reflexiona sobre a familia, sobre os mafiosos, sobre que pasou aí, sobre por que este personaxe é o puto amo, etcétera, etcétera. Recomendarísima. E pasamos a Paco. Que nos traes hoxe? Bueno, vou recuperar unha película clásica do cine de mafiosos, clásica, non unha película dos anos 30, pero digamos que xa ten bastante tempo. Unha das películas favoritas tamén deste grupo e chamase, como non podía ser de outra forma, la llamaban La Madrina de Lina Morgan 1973. No, Que cojo? É que me acordo antes que hai unha película de Lina Morgan que se chama, que do ano seguinte, El Padrino, chamase La llamaban La Madrina. É de Mariano Ozores e evidentemente é unha spine protection. Comerá nananchas Lina Morgan nesta película. De Valencia. Non sei, pero De Valencia. se a queresdes ver está en Flixolé. De que non fixo Estásme dando Lina unhas Morgan? ganas de suscribirme a Flixolé un par de meses solo para ter material para o Solo por ver para o podcast. todo Lina Morgan. Netflix Olé estaba guapo, porque podes ver as de Lina Morgan por un lado e as de Enrique Cerezo por outro, non? Podes ver aí Drácula 3D. Riste, pero vin outro día La daga de Rasputín, Wow, que é a Ese segunda moi parte, mítico, a sí, segunda sí, parte sí. de Macho, L'Oro de Moscú. de verdade que... Non conocía isto. Bueno, antes de perder completamente o fío, vou falar da película clásica de verdade que quería falar. A ver, non é moi clásica, pero como xa ten un lote de anos, pois podemos chamar a clásica. É un pouco máis bella que a nosa, feito.
tamén é de Brian De Palma, parece que hoxe vamos falar moito del, de Brian De Palma ou para Iñaki Brian. Mangarín, Brian Empalmado, perdón. Brian La Palma. Perdón, por favor, este chiste en postpro arreglas. Sí, voulle dar voz. Poño unha foto dun tipo empalmado. Voulle subir o volumen a esa parte. E a película chamase Os Intocables de Elliot Ness. Creo recordar, porque como está baseada xeramente baseada nunha historia real, é dicir, isto foi así pero con xente máis fea, pois creo que xa ten incluso algunha versión anterior, corríxeme se me equivoco, pois vou falar da de 87, creo que é. Creo que non hai... Non me sona ahora mismo de que haxe anterior. Bueno, a mí soname que o mellor é unha outra Pode adaptación, ser, pero non o teño claro. Pero... Esta en concreto é unha peli que Pero me non gusta, trascendeu. que aí me gusta moito porque é unha peli sí que de mafiosos, pero as pelis de mafiosos moitas veces teñen un toque serio, tipo El Padrino ou tal, pero esta é da outra categoría na que podería ir un pouco máis Scarface, que Padrinos, o sea, que mafiosos pulp, que é un rollo así en plan, pois é un, É unha peli moi de aventuras. claro, unha peli de Mm. aventuras de ambientación mafiosa, pero non esperes un rollo realista ni nada polo estilo, que é curioso E porque iso que está baseado nunha historia real. É unha historia deste tipo de pelis das que tanto comentamos neste podcast, que son as pelis de Dream Team. Sí. As pelis de facer un equipo Sí. para facer algo. Porque nesta peli Kevin Costner, que é o axente Elliot Ness, ten que montar un grupo, claro, como Al Capone domina a cidade, Al Capone Robert De Niro, Fai un casting. Peliculón. Pois el decide Perdón, coller- papelón. el decide coller bueno, ten que montar As un dúas equipo tal cousas. Sí. de peña que non este corrupta, porque isto teñen que montar porque no departamento todo, o sea, está a nómina, o sea, está a nómina do Estado e É un despois pouco está Batman. a nómina da mafia. É un pouco Batman E cando... curiosamente, si as Ai. cruzas a nómina do Estado ca nómina da mafia, é a mesma xente, en línea de puntos. Entón, el di, bueno, pois vou montar un grupo que é medio paralelo porque é oficial, pero non é oficial, na que decide meter, pois, o mellor de cada casa. Mete un tipo que é un contable así bastante aburrido, que non me acordo moi ben por que o mete, pero acordo que a escena é Pero moi que... Gracias a él. é moi Gracias divertido. a él é o que faz, sabes? E Conta na toda a película realidad mirando, tamén. toda a película mirando números para... Levanta aí a laranxa, veña, levanta a laranxa. Bueno, pero Porque- é spoiler da historia real, no, ao final foi un contable que pillou Al Capone. Mais ou menos, non? Pero aí fai moita gracia cando o tipo se une ao equipo porque están xa preparando como primeiro golpe contra Al Capone, están Veña, preparando pal- as escopetas para Alcatraz. e ábrese o despacho e entra fulano en plan, mire, estaba revisando aquí eses papéis tal, entón levanta a vista, ve que están todos con escopetas e levanta os brazos e eu, como reclutado, ti ves con nós. É unha escena que me fai moita gracia. Despois, o seu outro compañeiro de equipo é o sempre insustituible, incombustible e eterno Sean Connery, que era a súa época ochentera, e a súa época ochentera significa que tanto se metía nestes peliculóns Como puña un bañador deste tipo, estilo Borat do espacio. ou se metía en Un facía de Highlanders 2. hispano-egipcio aí de... Claro, é que os 80 de Sean Connery daban por un programa de SEO específico Sean Connery nos 80, porque a reconversión dese actor non ten desperdicio. Podemos chamar a Miriam de Galiza O nome Friki da Film Rosa Fest, tamén que seguro é que se dos 80, apunta. non? Ou dos 90. Cal? O nome da Rosa. É dos 80, creo, porque sale Christian Slater cando era moi rapaz. Pois... E o último do seu equipo sonaramos cando falemos do Padriño parte 3, porque é Andy Nicolas García. Cage dos 80. Andy García. Que Andy moi García é guai. un tío que si non existira a mafia, realmente a súa carreira cinematográfica tampouco teria chegado moi longe, porque os seus papéis así máis míticos sempre están relacionados Sí. con este mundo. E ten cara. Mas se non houbera mafia... A verdade é que É curioso, cara de mafioso- porque é curioso, porque así como Andy García é latino e pega de italiano, Al Pacino ao revés non. O sea, é moi curioso isto. Sí. É o reverso oscuro Claro. de Al Pacino. No, ao revés. Al Faría Pacino é o de... reverso oscuro. Se non houbera de Andy película de mafiosos, García. faría de tipo da cooperativa. probablemente. Porteiro. Sí. Bueno, pois este equipo dedícase basicamente a joderlle as operacións a Al Pacino, entón a película é como a historia da guerra prácticamente privada que se... Al Capone. Sí, dixen Al Pacino, perdón, señor Pacino, a Al Capone, é a guerra Perdón. prácticamente Fíxeme gracia porque visualicei. entre Ales ando o xogo. Entón, Visualicei unha- que Kevin Costner jodendo yo día Al Pacino. Tocando os huevos. Aparcando na súa plaza de parking. Claro. Cambiando o leite por leite cortado. Facendo unha É conta unha de peli- Twitter dicindo está collido o nome. é unha peli Perdón, Paco, que está sí. moi guai porque é unha peli de antagonismos, que decir, Mm. parte da gracia é o mal rollo que chega a ver entre Al Capone e iba a decir que Christian Slater, como falamos antes de joder, e Elliot Ness. Hoxe estou disperso de todo. A min desta peli mólame... Bueno, mólame que ten. A escena do carriño que é super original, ningún director o fixera antes. No, No, nunca, nunca. Pero nunca. a escena do carriño faime gracia porque é o que dices tú. A mí faime gracia.
O sea, ríome con esa escena, porque se na original de Soviéticos Sí. era super tensa. Que do acorazado Potemkin. Do Sí, acorazado do Potemkin. Potemkin, Sí, si a é mellor supertensa, escena da Estamos a falar película. que igual a xente non sabe, hai unha escena moi famosa Sí. Chamas as escaleiras do Odessa. que hai Sí. un carriño de bebé que durante un tiroteo nunha estación de tren Vai baixando Ven- escalón a estas escalón cosas en cámara en lenta. cámara sí. lenta mentre todo o mundo se está disparando alrededor. Sí. E iso ven pois do acorazado Sí. Potemkin, ¿no? Esa peli. Sí que había tamén unha escena super tensa porque había, digamos, unha batalla campal mentre o bebé Había un batallón de represión e fusilamento Sí. en fila baixando polas escaleiras, Claro. que impresiona bastante máis que catro Aquí detalliño mafiosos. friki, a min gustaba moito esa escena cando unha vez que estuve de viaxe en Nova York fun á estación a sacar unha foto nas escaleiras. Pensei que ibas a decir unha vez que un carriño. pensei que ibas a decir unha vez que estive en Odessa. E a que outro sitio fun de pelis, pois pasei, cando fun visitar Central Park, pasei por un edificio que era mirando para e dixen eu, hostia, pero este é o parking no que empeza Men in Black, cando corre Will Smith polas escaleiras. E tamén teño unha foto no parking este que Guau. vai así polo que corre. Ahora resulta que todos os parkings a los son iguales e ten unha foto con un parking. Un parking así random, ¿no? Bueno, esta peli ten moitísimas escenas que están moi guapas. Sí. É unha película super divertida, super entretida. Eu quero recordar o que comentábamos antes fora de cámara, unha gran frase de Al Capone nesta película, que é aquela de que medrei nun barrio conflictivo e ali sempre dicíamos que unha pistola e unha palabra amable van levarte máis longe que únicamente unha palabra amable, que a mí pareceme unha ensinanza moi importante, que eu adaptei seguindo a miña propia trayectoria vital. Nunca levei unha pistola, pero sempre digo que viaxar polo mundo poñendo cara de tonto e facendo que non entendes o idioma sempre será moito máis efectivo que viaxar polo mundo poñendo cara de tonto. Sí. Ou simplemente facendo que non entendes o idioma. Tens que combinar un pouco as dúas Sí. cousas. Ibache decir eu, desta peli, creo que a escena que máis gracia me fai é a que despois parodia no Simpson de estamos en reunión mafiosa e saca un bate de béisbol. Hostia, sí. E é todo, sabes? E además tens que facer unha suspensión da incredulidade. Eres tan mafioso que che permiten batear a un tipo no medio Nun dunha restaurante. reunión. ¿Sabes? Que además non está na súa casa, Sí, é un non está. restaurante. Está nun restaurante, estás Sí, Claro, eu creo non é. que sí. Están todos de postín, hai camareiros, Sí, tal, están. non tiña tampouco unha casa tan... A mellor era unha sala privada, pero non é... Sí, sí, non non é un restaurante Non é que ahora cheo de quite un xente, bate, pero- che pegue e marche. Sí, bueno, pero Os camareros tamén tiñan que aceptar o que iba a ocurrir nese momento para que... camarero, hai un pelo ensangrentado da miña sopa. Un cachito de Na miña seso. sopa hai un pouco de sesos, A ver. pero bueno. A min gustame moitísimo desta peli cando están constituindo o equipo. Sí. Chega un momento no que din nada, que están todos cando reclutan a Andy García, gustame moito esa escena. Esto dicindo, están todos compinchados, hai que ir directamente á Academia de Policía e coller aí coller aí a algún que nos valga. E chegan e preguntan, a ver, cal é o mellor cadete? Hai un que fai ruidos ca boca. Hai un que fai ruidos ca boca e outro é unha tipa que fai así que fai... Joder, outro segundo programa mencionando Loca Academia de Policía, e lles chega como o tipo máis como o mellor cadete, non? E ven aí que é unha especie de boy scout americano e digo, vale, moi ben, mira, o que mellor dispare, e o que mellor dispara é un italo-americano. E lle empezan aí o Sean Connery a apretar un pouco as tuercas aí a meterse con el por italiano e tal, ata que o tipo se lle inflan as pelotas e intenta pegarlle unha hostia a Sean Connery ali mesmo e lle diga e dixo con este é o que necesitamos, non? Intenta pegarlle unha hostia ou sacalle unha pistola, porque eu acordo algo así como de usted calle ese cerdo irlandés ou unha Algo movida así así que no trae Brasil. aí un momento de violencia A min hai un momento que me gusta moito que é cando din que o patrón dos policías é San Judas, que lle dá unha medalla. Ostras. Cando están ali celebrando o primeiro triunfo que teñen, tal, dille Sean Connery a Kevin Costner, en plan, non sei que, mira, vouche dar a miña medalla, tal. San Judas, patrón dos policías, e dixen, joder, pues, Pero hai Judas o voto. sí, eu creo que é outro Judas, pero da igual, bola moito. Por lo que sea, Hai Iscariote, que é o malo, e Tadeo, que é o bo. No, Judas Iscariote. Tadeo non era o que buscaba un tesouro. Pensaba que... Sí, esa momia. Tadeo Jones. Na miña cabeza ahora mismo está o meme de Spiderman e dous Judas sinalándose un ao Sinalándose. outro, porque a verdade é que Cara, a primeira noticia que teño. Buah, estaría guapísimo Tamara como meme. Tamara- Dos Judas señalándose. Tamara la buena e Tamara la mala, non? Que Sí, había. ou Jordi Cruz bueno e Jordi Cruz malo tamén. Bueno, unha película moi recomendable, Os Intocables de Elliot Ness. Se xa a vistes, tedes ganas de vela outra vez. Se non a vistes, estades tardando. Spoiler, na película tocan. Sobre todo, ao acabar a película, tomade unha copa.
Falamos antes, perdón, de que Elliot Ness era unha historia real, é certo, pero a cousa que a mí me fascina desa historia é que aquí Elliot Ness pois é un xefe de policía, non? Bueno, un axente de policía ou do FBI ou algo polo estilo, pero na realidade era inspector de facenda, non? É unha cousa que isto nos indica que podes escapar da policía, pero non podes escapar de facenda, non? É unha cousa incrível. Ao final, quen defende Estados Unidos é o capital. Eso está mira, claro. A ver, quero dicir, é que ti matar un tipo a hostias, bueno, vale, pero cumplimentar mal o impreso 7B, Eso non pode ser. problema. Bueno, Fer, tú que nos traes? Bueno, pois eu, que dicir, non? Vedes o meu atuendo aquí, non? Vou falar de Airbag. Tú tenías mucha razón e non te hice caso. Que non vas vestido con unha camiseta de fútbol é unha americana porque acabas de fundar unha rede social. Xa ves. Eu... O Ferverso. Es que me pegaría a vestir así, o tipo este de supermercados La Sirena, que se ve agora en moitos sitios por aí, o ricachón este de... Sí. Non me sei agora, Elías non sei que. Me pegaría vestido así, pero de forma non irónica, sabes? Tes pinta de apellidarte Puig. Sí, é un rollo. Algo así. Pois esta película, digamos que é o Pulp Fiction hispano. É a gran comedia española. É unha... non sei se chegaría tan alá, pero é unha peli que ven moi a rebufo eu creo, de Pulp Fiction. É unha... Sí. Ten ese estilo de... Ou por lo menos vexolle unha... non digo que sexa igual a Pulp Fiction, nin sequera de que No, pero que é posible que teña unha inspiración. Eu vexo. Hai unha aspiración. Sí. E de feito, o de contar... Outono, sobre Ter a todo. María de Medeiros. Contar con María de Medeiros. Pero unha pregunta, Pulp Fiction metíanlle o dedo na cona a unha prostituta en algún momento da película? Bueno, en Pulp Fiction ataban a uns cunha cousa na boca para meterles polo cu outra cousa. Para o capítulo de cousas no cu. medievo co cu. Para xogar a medievo co cu, non? Bueno, esta película ten... Para mí é unha das grandes road movies do Estado é español. unha das primeiras... Eu diría que... A ver, Sí. claro... Eu creo que é unha das primeiras películas españolas que entran dentro da cultura popular en plan que a xente as cita e cousas así. De feito, Pretorrente. deixádeme mandar un saludo Pretorrente. a unha amiga miña que se chama Cecilia e que sabe a película, sabe o guión da película desde a primeira frase hasta a última. E tengo recitado a hora do café moitas veces. Cecilia son eu con 18 anos. Porque eu facía eso cando estaba no instituto. Ahora xa non sabe. De feito, Cecilia creo que me contou, que me corrixe nos comentarios si me equivoco, que cando compartía piso cando estudiaba, vían Airbag en plan pa salir. Que é unha práctica moi boa, por certo. Vas moi arriba. Vas moi arriba. Sí, señor. Airbag é unha peli que... Canto nos cobrarán nos Numas para moi poñer Airbag antes de ir de copas? Por favor, señor Numax, escríbanos en comentarios. Airbag é unha peli moi que está claro que bebe non só de Pulp Fiction, en xeral do cine americano, non unha peli moi de corte americano, en feito unha especie de road movie. A mí se me chamou a atención os paisaxes que sacan, non? Que nos evocan un pouco, está toda rodada... Como os do Serto de Moneo. Claro, está toda rodada en España, pero nos evocan esas paisaxes a Miedo y Asco en Las Vegas ou cousas así, sabes? Sí. Carlos Arguiñano como actor. Sí, bueno, tamén, Buah, este... tamén, A ver. tamén é certo que non Las é tortillas. a primeira nin a Buah. última vez que se relaciona o paisaxe do sur de España co dos Estados Unidos do Far West, porque realmente son moi parecidos. Pode ser, pero neste caso... Non é a primeira vez que se gravan películas do Far West. Non é a primeira vez que se rompe unha cámara Neste caso... nunha localización do Far West. Sabedes 800 balas? Pois eu estive nese parque de atraccións. Neste caso, en Almería, non? Facemos unhas cousas. El deserto de tabernas. Veña, va. Por certo, non había ninguna taberna. Neste caso, o curioso é que a película non se desenvolve nin en Estados Unidos nin no sur de España, desenvolvese... Douvos un detalliño máis, que é que outra pedantada das miñas, que a road movie, isto entereime fai pouco, non naceu nos Estados Unidos. Ah, non? Naceu en Italia. Sí. Ostras. A primeira road movie chamase O Adiantamento, Il Sorpaso e é italiana. Dos anos 60 ou principios, non sei por aí. Os italianos cas bromas contribuíron un huevo. O mellor que nos pasou os cinéfilos Isto é unha tontería, de toda a vida. pero cando no Muerde la pasta das cancelas
teñen o póster desa película, ou tiñano antes en decoración, Sí, e eu cando sí, pasaba sí, por sí. diante sempre pensaba en Podemos e PSOE no ano 2016. Pero no... Por qué? É outra peli de versus. Podemos versus PSOE. Sí, pero no... Pero no se falamos de que vinden os socialistas. sí, pero o sorpaso do muerde la pasta é nos furados do cinturón únicamente. A mí, porque- desta película, gustame... Dilo como se algunha vez comera 10 platos seguidos ali. A min de Airbag gustame este rollo realismo máxico putero que crea. Déixame explicar de que vai a peli, porque para que a xente o entenda, non? Sí, porque estamos presupondo que todo o mundo sabe. É unha tolería o argumento desta peli. A peli vai dun rapaz vasco que de boa familia, que está como ben posicionado socialmente, que vai casar ca filla da duquesa de Alba. Non me acordaba Sí, falase de duquesa. Da duquesa. Da duquesa. Igual dei por feito que era de Alba. Sí, no, pero hai moitas referencias. Pero sí. creo que é un É unha pouco peli, aí. bueno, te explica o plot, despois mete o resto de Vai un referencias pouco que hai, por aí porque hai os moito tiros. material. E A os... telenovela que hai de fondo. Total, que na despedida de solteiro vai cos colegas de putas. Pois que é Sí. unha cousa que Que se facía. que se facía igual. Por lo que sea, E xa está. E van ali, pois ten un encontro sexual cunha prostituta con unha alianza de 10 millones de pesetas. e pois De pesetas, chaval. introdúcelle ese dedo pois polo cu e cando saca o dedo pois ali quedou o anel. No, dáse de conta Dase de conta, despois. cando está no coche volvendo borracho cos amigos, falando Que lle da, quedou falando o da anel. aventura sexual, que está mirando para a man, explicando a aventura e se dá conta do anel. É que esta peli, a ver, Magia borracha. antes de, perdón que me emocione, pero esta peli é conseguiron xuntar nun guión unha serie de equívocos continuados que teñen sentido Sí. de principio a final e que acaba esa película Ainda que e sexan moi volveros tolos. moi tolos, pero teñen sentido. Sí. Sabedes Porque- que me falta nesta película? Xogan que che falta? No, quen me falta? Quen? Gabino Diego. Eu penso que esta película sería unha película clarísima para Gabino Diego daquela época. Que Gabino digo daquela época estaba facendo cine guai, eu creo, que estaba facendo Belle Époque, cousa así. Bueno, Ah, sí, é verdad. total, que se dá conta deso, teñen un accidente e se encontran co dono do puticlub. O señor Villambrosa, que ten creo que era o casino de Arosa, non? Casino de Arosa, sí. Que Arosa aquí nos plantexan, é un pouco toca o tema dos narcos galegos, e nos plantexan Ese poder, Arosa como unha cidade ficticia que representa as Rías Baixas e que ten máis aspecto de Puerto Banús Sí. que de calquera porto galego, pero e os que fan de galegos teñen de galego cero, que Bueno, aí está. quitando... Quitando Quitando manquiña. manquiña, por Bueno, suposto. espera, vou coller a naranja. Continúa. Que eu vou Os galegos de Airbag son como os vascos de MacGyver. Estes na procura, porque logo van de puticlub en puticlub buscando anel, e na procura deste anel terán un encontro fortuito e meteránse no medio dun intercambio de cocaína entre uns mafiosos vascos Pero todo moi naturalizado co equívoco. e uns mafiosos portugueses. E estarán Onde está María de Merilla? entón van eles de puticlub en puticlub buscando ese anel mentre son perseguidos tanto polos vascos como polos portugueses. Pero aquí o rollo é que A ele España estaba buscando plural. a este señor e para nun puticlub no que está Manquiña e dicen, sí, tenemos un acuerdo con el señor Villambrosa de 10 millones de pesetas, que era o xusto a cantidade de cocaína. É que estaba moi E ben que era pensado. xusto que valía o anillo. Está todo moi enlazado. Ten todo moito sentido. Bueno, dixen mafiosos vascos, os mafiosos non queda claro onde son, eu digo vascos, e referíndome ao meu atuendo, é porque levan traxe ca camiseta do Deportivo Alavés. Entón, claro, eso dame a entender que dalían de ser. Podemos falar xa da racialización do Lendakari? Sí, ainda non, eso vai ao final de todo. Pero a min desta peli flipame porque souperon coller o mellor da época e o cura que casa e o cura que además está predicando no puticlub porque hai que estar con as prostitutas como hacía Jesucristo É Albert Pla. é Albert Pla. Porque ademais non fan factura.
fai que se marca un temazo mentre Guau, están fodendo no sí, puticlub. sí, sí. Hai un montón de Hai moitas referencias. hai un montón de impagables. cameos que o que dixo antes aquí a corte que da época pre-Torrente, quero decir que realmente Sí, eu creo que Torrente bebe moito desta. Hostia, sabes que falta tamén na película? Cañita Brava. Sí. Sí, é verdade que Cando dixo Fero dos 3 millóns de pesetas, estaba esperando que dixera que eran de whisky. Sí. Despois vou coller a naranxa ben forte, porque tira dun humor é que toda a película non paras de rir. Sí, a ver, non esta paras de rir. peli... Sin perder a tensión, sin además perder de ser un É que thriller, no ¿no? momento- Esta peli mellor Está que Torrente. guai. Eso, No momento eu dado- sou un gran Sí, defensor, sí, eu sí, sou un no, gran sen defensor dúbida. No das momento dúas dado teorías de hai Torrente, pero a esta escena moito mítica mellor. desta peli que está en YouTube e que sale en Instagram cada pouco é que os paran, veñen de emborracharse con manquiña, de estar no puticlub con manquiña, cambiaronlles os airos por aivas con cocaína e paranos unha parella de guardias civiles, que é humor español, dos guardias civiles, joder. Entonces teñen unha conversación filosófica cun dos guardias civiles mentre os outros se están fadando. Dice, non me toques el coche, e saltan os airbags. O guardia civil loco dispara e enchese todo o coche de cocaína, que está blanco por dentro, teñen cocaína dentro do traxe, fan un chiste cafariña continuado que é, ves a tapicería do coche e ves como está toda alineada porque se foron esnifando o coche, paran nun sitio, chegan á boda para sacar o anillo e cando sacan o anillo sale unha cantidade loquísima de cocaína que lle salta na cara a Albert Pla. dice Redios. Redios. Penitencia para todos. E revela, porque eu revina varias veces ao longo da miña vida pensando, joder, seguro que se volver esta película o feito de que introduzcan a prostitución como un dos elementos clave vai facer que esta peli sexa unha ranciada estilo Torrente. E non, o que vos comentaba antes, hai un realismo máxico Sí. con todos os puticlubs que hai na ruta, porque fan a ruta, entón un ten un nome, un ten un grafiti enorme, dice, sale Manquiña e dice, esto lo pinté yo en mi época hippie para representar el amor. Hai outro que é como macro puticlub que ten varias salas, Sí. con verdad. uns columpios, con unha sala victoriana. Hai un tema que falábamos de que é unha road movie tal e cual e unha novedade en España e todo o rollo, e doucha razón de que é unha novedade cinematográfica. Pero acaso El Quijote non é unha road movie? Bueno, un road Caso, book. pídele cuentas al rei, Home, non é unha road movie. Película de camiños. En el está Quijote claro. tamén van as putas, entón quero decir, non. Sí. E ao final, que o rollo de enredo de chega un E sitio dalle unha ínsula. do Quijote lía moitísimo porque chega e enreda na súa cabeza de outra cousa, vamos, el Quijote son 500 páxinas construídas alrededor desa El película. Quijote, Ao porque non había final cocaína? tamén Porque... Airbag tamén é o camiño do heroe, non? De alguna maneira retorcida. O sea, aquí O camiño do cu do heroe. para No, facer pero baixa ao inferno, entre comillas, aos baixos fondos. O sea, baixos fondos baixos, sí. No, pero aquí xa para facer o check de bo podcast de cine deberíamos decir que Airbag en realidad é un western, non? En Xa realidad é un xa western. temos todo. Sí, porque todas as road movies son western e isto díxome un señor Eh, catedrático de cine, antes- entonces Antes de que verdad. cambiemos de tema é e tal, verdad. en Airbag se ocurraron tanto que puxeron temas da actualidade como o señor Torrente, que non me sale, Santiago Segura facendo de pederasta, Facendo de presidente da Xunta presidente da Xunta pederasta. pederasta. Presidente da Verdad. Xunta pederasta. De esta Non me peli, acordaba esta disso. peli é a que populariza a frase la culpa es de los padres que las visten como putas. Que esa frase se É repetió. verdade que Esa frase que nacía. entrou no No, imaginario colectivo. Bueno, como moita. Still a better Nah. president than Alberto Núñez Feijóo. Sí, de todas formas, tamén ten unha cousa que me fai moita gracia que é cada pouco a familia está preocupada porque non sabe que lles pasou, porque se están de puticlub e están pois, nunha sala coa novia Sí. xa vestida e tal, están vendo unha telenovela que é por fascículos cutre, feita adrede na que se lles, Sí. na que se lles sale o micro Que no- é Bardem. É É verdade. Javier Bardem. É que hai moitos cameos nesta peli. E co tema da Xunta temos que deixar unha cousa claro, unha peli dos 90 no que a Xunta estaba Relaciona fraga. narcotráfico coa Xunta. Que quero dicir, o sea, era a época na que era gracioso falar da Xunta de Galicia porque había un personaxe gracioso aí, polo menos. Agora que cojones fan? É que o PP viña de casos demostrados de relación con narcotráfico. Sí, pero Sí. tuveron moitos huevos con esta película.
Despois Sí. fixeron Sí. Año Mariano e dixeche, bueno, O año E Mariano. Torapia, esas tres son un pouco semellantes. E fixeron a de Rei Gitano tamén. Esta peli, intentaron. a ver, esta peli está claro que foi ata certo punto un accidente, porque vese que hai Foi pura suerte. moita improvisación dos actores. Hai moitas veces que pasa a estrela fugaz Sí. e cadrou en Airbag. Claro, é que non- Fixeron un clásico non, ao final non foron tamén, capaces sí. nunca de repetir. Direi vos máis, eu creo que lle saiu bastante ben, mérito de que lle saíra, pero creo que lle saiu, porque Sí. Airbag nos gusta moito, creo que ten moitísimos acertos, pero a peli un pouco desastrosa no sentido, por exemplo, de montaxe, no sentido a primeira vez que ves Airbag, eu polo menos as primeiras veces que vin Airbag, eu non me enteraba de nada. Para min estaban pasando cousas eu creo que aí en montaxe Apelotonadas. Apelotonadas. Sí, é que é Se moi- ten sentido... narrativamente é un pouco está así a montaxe Sí. pero logo que son que logo as escenas os personaxes e as interpretacións. Carra Elejalde, por certo, que é o protagonista da película, que a xente Estaba novo. a xente o coñecerá máis a día de hoxe por ser o bello coñón vasco de 8 apellidos vascos. O de 1, 2, 3, 1, 2, 3 da Esmorga. O Bocas. A película favorita de Da- Luis das Mar- Pimentel, non, como Non- chamaba non artista fai- multinivel. Breogán Pimentel. Breogán artista Pimentel. Non fai de Rei Melchor na peli esta de los Reyes. Sí, tamén fai de Rei contra Mago. Santa contra Santa. Sí, sí. Bueno, un clásico e ademais o que decía antes que E vende anchoas. esta peli levou no seu día Non sabía eso. Hai un anuncio de na Gula del anchoas. Norte tamén. Ah, perdón, de gulas. Pensei que me decías que tiña a súa Perdón. propia... É que, tal e como dices, é como quen ten os No, no. seus viñedos, pois este tío ten No, anchoas. Na miña De cabeza Que me cuadra, la que me Gula del cuadra, Norte sabes? aínda a vende Rosa María Sardá, que Podería creo que ser. está morta. Esta película levou no seu día o Goya a mellores efectos especiais. En cocaína. Que quero decir, diredes vos, bueno, a gran cousa levar Goya por efectos especiais. Pois se cadra non, pero eu a primeira peli española que podo recordar Unha produción na que perfecta, sí. os coches, hai persecucións de Estoupan. coches, hai tiroteos, hai cousas que Sí. estoupan. Hai unha escena cando se están prometendo ao principio de todo que apila un montón de tenedores nunha construción super É bizarra verdade. Ai, é verdade. e dice, en teoría esto la teoría decía que no se podría hacer, pero por lo visto me ha salido. Eso tamén son efectos especiales. Claro. Esa unha das escenas finais que hai o asalto da mafia portuguesa ao casino da Arosa, esa escena é a hostia, quero decir, está moi guai. Aí está o realismo máxico. O equívoco outra vez da escena final de vamos a matarlo coa bomba que lle puxeron, que dá un salto, se lle cae e se lle pega o outro no coche. É que unha Sí, puta no, maravilla. está moi Está ben moi producido. divertida, Ten unha producción moi eh, ambiciosa tamén. Ao final. Eu teño unha dúbida moi grande sobre esta película. A canción de Tú tenías mucha razón, yo no te hice caso, existe de verdade? No, existe, no, inventaron. Non existe. Ves? É que eu teño buscado en plan, pero que canción será esa? No, no, Inventaron a papel, pero estaba guai. É que querían, Lo fixeron. parece ser que querían unha, non lle cederon os dereitos desa, e creo que hasta foron os actores no propio rodaje. Sí. Pois cantamos esta, a ver, decimos tal, vale, xa está. Acción, e dixeron, o primeiro que se lles va a cabeza. Ese brindis fixeron Maravilloso. na boda dun colega. Wow. O brindis de Airbag. Eu non penso casar, pero se algún día caso brindamos así. E, a ver, e esta expresión de ondanadas de hostias. Para, hombre, boísima. Guai. Quero, bueno, por non falar máis desta peli que recomendamos Podemos todos. facer un capítulo solo de Airbag. Quero comentar unha cousa que me ocorreu a mí, que vos xa sabedes, que me ocorreu a min con esta peli, que eu na facultade, pois os colegas ali éramos todos moi fans de Airbag, a gasún, non? Empezamos a falar un día de Airbag ali, de festa e tal, Airbag, hostia, que boa, esa peli encanta, a min tamén, boa, que risa, e hai un con cara de, dicindo, Airbag, en serio? E dice, pero eso é unha puta merda, tío, en serio vos fai gracia iso? E nos que dis, tío, se mola moitísimo, boa, bien. Digo, pero tipo en plan de digno, non? Digo, pero que tendes? 8 anos, ou que esa peli así como nos claro, Mirando por encima do ombro. eu sempre interpretei en plan de este tipo que vai de snob aquí ou tal, pero bueno, era como o hater de Airbag. Total, que nos esquecimos deso e un tempo despois volveu sair o tema, ¿no? De Airbag, como este que non lle gusta Airbag. E tipo, joder, claro, que tipo así, ¿no? Empezamos a falar, tío, tú tenías mucha razón, non sei que tal, cando lle fai non sei que, cando vai un puticlub de non sei que, cando se cae, e o pavo con a cara así de confusión, e nos di, pero de que estades a falar? e nos de Airbag, da peli, el pensaba el non coñecía Airbag, e durante todo este tempo pensaba que nos estábamos a falar de Airbag,
que é unha peli dun Dun can can que que xoga xoga ao fútbol. baloncesto. Hostia. Que se escribe Airbud. Sí, É unha vale, peli sí, do can de Punky Brewster que xoga o baloncesto. Guau. Aparición en Sí, Punky señor. Brewster e a túa propia película. Despois morreu. Airbud, espectacular iso. E xa está, é todo o que tengo que dicir. Faltalle, a Irba faltalle un can. Sí, é verdad. Sí. Pero salen pitas. Hai galiñas en Irba. Galiñas, Vale, pois eu creo que podemos dar un descanso. Vale. Moi ben. Benvidos de volta unha vez máis aos nosos negocios máis turbios deste episodio. Así que, Sofía, que película de zombies, de mafiosos nos vas a recomendar agora? Eu, antes de nada, teño vos unha confesión. Eu, desde pequena, sempre quixen ser un gángster. Con eso quero abrir de falar de Goodfellas, un dos nosos, que é unha das mellores películas de gángsters que se fixo, do mestre Scorsese, e tamén un rollo de quen non se acorda desa frase, non? É que o cine de mafiosos dá para moitas frases, para one-liners moi bons. E este é un comezo de película, ademais, que é como o comezo do Quijote, que calquera que tal se acorda. E bueno, e que resume un pouco tamén o rollo do que falábamos da glorificación das películas que fan dos gángsters e tal. Si, bueno, o personaxe de Ray Liotta nesta peli sempre quixo ser un gángster, é porque veu pelis de gángsters, non? E iso é unha cousa meta pois, que me parece moi chulo. E bueno, e polo resto, pois cousas das que xa falamos. É unha película na que hai moita droga, moita mafia, tamén moito humor, igual que un pouco en Arba, e non sei, que máis decir? Moito todo. Moito todo nesa película, hai moito de todo, sí. Eu creo que, quero decir, evidentemente despois falaremos de El Padrino, pero para min Goodfellas é a peli de mafia por excelencia. Que significa Goodfellas? É como se fora Bos Rapaces, unha cousa así, sí, non? Sí, é que é unha especie de expresión de jerga que significa persona na que podes confiar para metela nun asunto de turbio, sabes? É dicir, sí, fíate dele, é un Goodfellas, sabes? Creo que vai por aí o asunto. Pero, bueno, un dos nosos, bueno, sí, que é unha boa traducción para o que se nos ten acostumbrado. A mesma peli, uno de los nuestros que Goodfellas. Sí. Pode ser a peli que encasillou para sempre a Joe Pesci? Non hai algunha antes xa. Que está espectacular. Bueno, a Gerard Valental que tamén ten algo un pouco nese plan, pero é que eu cando penso en Joe Pesci, aparte de pensar en el intentando roubar a Macaulay Culkin, penso sempre dese tipo de personaxe como que ten nesta puta película. Eu penso nunha salsa a base de queixo e ervas. Esta película, se non me equivoco, Do 90, no, xa había Joe Pesci armandas antes, estou casi segura. O sea, vai como de alguén que non está no mundo da mafia, que entra na mafia, non? Como o xogo de mafia. Sí, o sea, quer dizer, unha persoa que non nace nese ambiente, pero que de algún xeito sí, pero que aí, se mete. Que el sirve o espectador desde fora para descubrir como funciona. Como funciona. Porque ademais pasa un pouquiño como cos Intocables, que a pesar de que ten así ese toque así máis, bueno, lixeiro, bueno, directamente casi cómico neste caso, está baseada nunha historia real, non das grandes historias da mafia coñecidas, senón unha historia un pouco máis pequeniña dun tipiño que teño que coller unha laranxa. Colle laranxa, spoiler. A historia é que este señor real bueno, estuvo metido hasta as trancas na mafia e acabou dicindo, bueno, me sale mellor cantar como un paxariño e irme co protección de testigos e vivir a, bueno, boa vida, entre comillas. Mátano desposo. Os de protección de testigos perciben pasta por estar en protección de testigos ou ten que ir a traballar? Eso encaixa con fariña. Cuidado, porque... Sí. Eso encaixa con fariña sí. tamén.
Home, teñen que ter por lo menos unha tapadera, é dicir, ten que parecer que traballan, non sei se depois traballan de Parecer verdade que ou non. traballan. Pero ten que O haber mellor- un Métenos- motivo. Polo que non Métenos noutra pasan mafia diferente. é polo de botar currículums e xa lle dan un posto en tal sitio e logo ganan Mira, os cartos. tú eche Non problemas sei, ca non mafia sei, italiana, ahora mismo vamos te meter na rusa. Para- A ver, eu se fora a mafia, desde logo iría preventivamente matando a todos os Max Power da guía telefónica, sabes? Porque toda esa peña está claro que... Está claro que... Quen se apellide López López ten todas as de Morresa. Buah, non creo que ahora che deixen poñer o nome que ti Non queres. creo que ahora che deixen matar aos Max Power. Esta peli ten para min unha pila de momentos míticos da historia do cine. A mí Sí. ocorreseme a escena esta da cociña, non? Que vai a cámara como Un traveling, un traveling que como sí. polo medio dun restaurante que se mete na cociña tal, É que además ese tipo de planos en cortes é o típico plano secuencia que é do que utilizan todos os directores para lucirse, non? E bueno, a pero claro, se Scorsese puede con faino sentido, ben, non a Claro, este non ten a sentido. sacada de pirola esta de Birdman, de pois vou facer toda a peli nun plano secuencia. No, claro, pero ten sentido porque ademais funciona metendo o espectador no sitio, en plan, vas polo laberinto que vai por detrás das bambalinas, Por non? E onde un non pouquiño metafórico Por onde de... podo entrar eu porque son un mafioso e non ti que ti no restaurante tes que E entrar. podemos entrar gracias a que unha persona Sí. que xa é mafioso neste caso che deixa ir detrás del, non? A ti como espectador. Entonces é curioso. Que además como é el o que leva o relato, non? Que fai o típico de... Te preguntarás como he llegado hasta aquí. Dios, como odio... perdón por este asterisco. Pero nesta como peli odio- queda ben, vale? Como Sí, odio pero- as putas voces No, en non off fai igual. como recurso para todo. Sí, pero é que foi Pero onde creou queda ben, unha queda escola, ben, o sea, non? pero é mítico rollo non Hai se crea pelis escola que pa cuadra mal. ben, Claro. Hai pelis que cuadra ben, pero hai pelis Claro. que soy un puto vago. ¿Cómo voy a presentar esta película? Hola, mi nombre es Francisco Sí, y estoy pero- aquí en un podcast. Pero eu sempre poño o exemplo para min unha película que ten un principio espectacular, pero que non é exactamente un flashback, pero sí que ten algo dese rollo. É o principio de Transpotting, o monólogo dedica Sí. a vida e tal e cual. Sí. Pero despois hai un millón de películas que intentan copiar ese rollo así desenfadado e tal, non sei que, queda fatal, porque en plan, mira, Transpotting fixes unha vez. Claro, con Ivo busca Magredo, outra pero cousa. Pero é verdade pero que estou pensando en esta peli se fora se inicio en vez de ser como dixetes Sí. antes fora literalmente, Literalmente como así. como que está nun coche pegando tiros e de repente sona o de disco rayado de e se para Claro, e di, claro, este claro. son eu Este son eu. te Preguntarás que hago aquí. Sí. Hostia. Bueno, Scorsese, ten un inicio super cachondo nese plan, a peli de Nick Up, que creo que xa falamos dela no programa, que é o Transpotting irlandés, que é o rollo de, bueno, esta é unha historia que empeza en Belfast, tanto empeza coches ardendo, os desfiles do tal, pero non é a típica historia que, bueno, pero sí que é. Entón, Redoblamos uno de los nuestros como si fuera unha peli de atracos do ano 2010. Por favor. E outra escena mítica que tamén quero falar é da escena de a escena de Joe Pesci e o chiste. É unha escena na que están como nun bar por a noite todos os mafiosos. Como que son gracioso? Como Sí. son gracioso? A que te refires É que- con gracioso? Que Sí. a min esa escena transmite moitísimo medo. O sea, acojona. E mira que Joe Acojona. Pesci é unha persona que non impón. Un tipo pequeno, un tipo... Pero nese momento, e con esa actitude que ten, dache esa sensación de inestable, de pouco confiable, de... Eu creo que además é un momento que parece que podría ser secundario, non che conta nada da trama especificamente, parece unha escena simplemente de caracterización, pero realmente nesa escena é quizás o punto de inflexión, creo, recordar, no que como que o personaxe ve que non é todo rositas e pases preferentes sendo mafioso, que o millor lle Hai dá xente unha peligrosa. venada ao Hai tío xente co que estou peligrosa. facendo tal e me mete un tiro a min, sabes? Entonces eu creo que a partir desa escena é cando empezan a salir cositas peor e empeza a ter máis risco o personaxe principal, ¿no? Por eso me parece super interesante. Bueno, Paco, ti que nos traes? Eu que vos traigo? Pois eu traio vos unha peli que non me din conta, pero está relacionada con outra que vas falar ti despois, porque comparten director, é de Cronenberg tamén. Oh. Comparten director e actor protagonista, se me apuras, porque tamén o actor protagonista é Viggo Mortensen. Eu vou vos falar de Promesas do Leste, que é unha peli
do ano 2007 ou así debe ser, eu acordome que máis ou menos da época que estábamos na carreira, así que debe ser entre 2006 e 2010, un momento indeterminado daquela época, na que Viggo Mortensen fai dun sicario, un mafioso, creo, non me acordo se é mafia rusa ou ucraniana, pero bueno, do leste en todo caso, porque a peli se chama Promesas do leste. É mítico personaxe que en principio parece que non ten, vamos, que é un mítico tipo duro, tal, non sei que, pero entra na ecuación unha enfermeira que a peli mira fai bastante tempo xa, que está buscando o rastro dunha rapaza desaparecida que entra en contacto con el, porque é como que a última, digamos, a última pista leva á mafia. E entón, a película un pouco a relación que se establece con esta tipa e, bueno, o impacto que eso vai causar sobre o personaxe e tal. É unha peli que fai xa bastante tempo, acórdome que me gustara, pero acórdome que se me quedou sobre todo grabada unha escena, porque eu isto comentaba fai uns anos cun colega, que nesa mesma década, porque a outra que vou comentar é da mesma década, hai dúas pelis que teñen dúas pelexas tan ben coreografiadas que son como super sórdidas, super sucias, pero a vez que me parecen super realistas. Unha é a escena de como o 007 gana o 00 no principio de Casino Royale, que é esa pelexa en branco negro hiperviolenta, que ti non estás acostumbrado a ver un James Bond que lle rebenta a cabeza con un tipo contra un lavabo. Sentíme identificado porque eu tamén gaño o 0 no casino. Pois a outra escena de película de pelexa moi violenta e moi ben filmada, para min é unha escena que hai nunha sauna aquí nesta, en Promesas del Este, que tamén é a mítica escena que a vez que che deixa co corpo mal, pero que a vez non é tan realista, porque non é unha violencia, digamos, é estética polo ben filmado que está, pero non é estética porque teñe unha pretensión estética como pode ser unha peli tipo Bruce Lee, que, sabes, haxa hostias tal, super flipadas, tal. Isto é como rollo, unha pelexa na vida real, a morte podería ser así de sórdida, así de violenta, pero precisamente por eso é unha escena tan poderosa. Non sei se está desacordo, se a vistes, pero a mí é o que me recordo desa película. Eu quería decir de Casino Royale que o que me flipa é cando casi está acabando a película, está aí nunha silla, o están torturando, se empeza a rir, e dille, de que te ríes? El dille, ríome de que todo o mundo vai saber que morriche rañándome os collóns. No, eu do Casino Royale que me molan son os 50.000 memes que hai nas que están no casino, en vez de estar xogando as cartas, están xogando a Magic, están xogando a Warhammer 40.000. O meme de Warhammer 40.000 sí, como que Eldar, señor Bond, no le tenía yo a usted. Sí. Bueno, Promesas do Leste. Para mí unha gran peli, e además teño que dicir que foi a primeira vez na que vin a Viggo Mortensen nun papel chungo, porque eu estaba viña dos Señor dos Anéis e tal e cual, de Viggo Mortensen, despois tipo de aventuras, fixera a actriz e tal, era como, podía ser máis ou menos antiheroico, pero sempre estaba como do lado bo, digamos. Bueno, a actriz non estaba do lado bo, como todo o mundo sabe, pero vamos a deixar eso de lado. E, sin embargo, nesta película é un puto psicópata, quero dicir. Entón era como, para min moi chamativo. Creo que foi a mesa a primeira peli que vin de Cronenberg. Se non me miredes así, non aínda hoxe é o día que non vin a Mosca. Teño aí tampouco vin eu, a min Crash flipame. Pois non a todo o mundo lle mola Crash, é como destas pelis que é das cosas, porque eu creo que de Cronenberg Crash xusto con un día de unha historia de violencia, en Crash fai unha cousa que é unha narrativa creíble desta peña que está tolísima con unha perversión sexual que a maior parte da poboación non comparte nin chegará a compartir. Entón, narra eso que... Excepto Kurt Russell en Death Proof. Narra eso que fai que a xente lle teña asco. E entón explora un asco, pero non un asco corporal, sino un asco social, un asco sexual e algo que dis ti, esta persona está mal, esta persona é un depravado e mo están poñendo no cine e mo está enseñando a parte humana desa depravación. E creo que ese é o que fai que a xente diga que Crash non... Íñigo Rejón, pois non lle vexo nada raro a peli, porque é unha peli normal aquí, non? Bueno, eu non sei se queres comentar unha cousa máis de Promesas del Este. Eu, como vedes, traio a preparadísima, isto é todo o que fun capaz de dicir dela. Ainda que prometen algo nesa película. Prometo que é unha película que paga a pena ver. Bueno, a min sirve un pouquiño tamén para decir que, a ver, co tema de mafia está como sempre o estereotipo
italoamericano, da mafia siciliana e tal. Mafias hai nas en absolutamente todas as partes do mundo e hai pelis, pues, por exemplo, esa que fala da mafia siciliana, hai todo un xénero de películas de Yakuza, por exemplo, xaponesa, e que además tamén tuvo, igual que as pelis de gángsters de occidentais un pouco tiveron a súa evolución, tamén tuvo o xénero de Yakuza. Bueno, é unha cousa pois interesante, igual que nós temos pues, os narcos, Sí, hai en todas e partes. os portugueses con... Con airbag. No. Iba a decir, coa serie esta Rabo da de illa, peixe. de Rabo de Peixe, tamén tuveron Sí. a exploración un pouco da mafia propia. Sabedes o que non existe? Os brasileiros que eu coas coñeza. favelas. Por exemplo, en Estados Unidos, a mafia non italoamericana que está en era unha vez América, que tamén con Robert De Niro e tal, dirixida por un italiano que dixo, como que mafiosos italianos? Aquí había de todo, seguramente. As de Tropa de Élite, dos brasileiros tamén están moi ben. Sí, eu dicía que o que creo que non existe ninguna peli e casi me parece unha pena que, a ver, non sei ata que punto isto é histórico ou non, pero eu sempre escoitei o tema de que a mafia xorde en Sicilia baixo ocupación árabe, non? Que é como, en principio, son como grupos de tipo guerrilla contra os invasores que despois convértense pois en grupos de poder que dominan zonas do territorio e tal. Como extraperlo aquí antes de ser mafioso. Claro, pero isto falamos de idade Sí. media. Como ningún avispado produtor se lle ocurre, ahora que está de moda facer, bueno, porque se fai anos, la verdadera historia detrás de, pois facer mafia, la verdadera historia detrás de, que sexa unha peli Con así, carretas de con aventuras carretas medieval en con Sicilia. carretas de naranxas. Sí, porque polo medio eu situei no vídeo que falei de películas de gángsters, eu situei o origen da mafia, home, sí que podemos ir máis atrás, non? Pero de cando se cultivaba un montonazo de laranxas en Sicilia, porque eran moi demandadas cando se empezou a saber que os cítricos curaban o escorbuto. Entón, os Carallo. demandaban, por exemplo, a Royal Navy e tal. Entón, as cuadrillas que había daquela eran contratadas para protexer as laranxeiras e o ganado e o resto de, non só as laranxas. Que non? epiquísimo. Moi épico eso. Bueno, épico Madre despois mía. porque el padrino decidiu usar as laranxas para mostrar que unha persona vai morrer se hai laranxas cerca, non? Ahora teño ganas de ler a pero é novela. por iso. Teño ganas de ver a novela si realmente Mario Pucho introduciu o tema das laranxas ou un recurso filme. Pois non lín a novela, teño a pendiente. Diz que é máis liosa. Pasei un pouco como Fariña, que ten máis datos, ten máis tramas, entón, bueno, ao mellor hai xente que lle gusta moito máis a peli que o libro, que non é habitual. Pero, Eu bueno, non sei, quería non falarvos leio. de Casino. Pero non Royal. No, de Casino, unha peli do 95 de Scorsese con Robert De Niro, tamén está Joe Guapísima Pesci, e vai sobre un casino nas Vegas no ano 73, onde está a mafia por detrás e están fartos de mover pasta, algo que se despois se paredou xa falarei con Mafia Estafa como puedas, pero en Casino para min un pouco que nos pasa a nós, non? Que estamos fartos de mover pasta. Non podemos con ela, caesenos do para peto. min Casino ten dos grandes, bueno, ten varios momentazos, para min tres que destaco desta peli, e xa xogo ca laranxa. O principio, o nudo e o desenlace. Sí, no, pero hai o momento no que está dicindo manexábamos tanta pasta que éramos incapaces de contala. E ves como hai moitas contadoras de billetes, están metendo moedas en sacos, $1 chillón. moedas en sacos, en plan, todo o mundo roubaba e nos daba igual porque Total, total estábamos generando unha pasta Mierda, jodido chiste. que nos daba igual que nos roubara a nosa propia xente porque había aquí pasta por doquier. Despois hai outro momento no que atopan a alguén que está facendo trampas. Non sei se son as cartas. E o levan a un... Sí. Levan a un apartado, en plan, mira, sabemos que estás facendo trampas, dice, aí non o podes probar. Dice, non me podes levar a xuizo. Como non, levas cartas de maná todas aí metidas. Non o podes comprobar. Entón é cando tiran e sacan dun martelo. Sí. Retomando outro sí, trauma, non? sí. E o reventan tal e dice, así nos aseguramos de que non volverás a facer trampas nun dos nosos casinos. E logo outro, si en Scarface e en No Padriño usaban material
para previr que vai haber un asesinato, unha morte, enseñándoche naranxas, enseñándoche cruces. Neste caso hai un recurso narrativo que a mí me flipou desde que o vin e non o volvín a ver e me flipou tanto, que é xogar coa narrativa no sentido de que toda a película está sendo narrada por unha voz en off, o que falábamos antes de hola, son tal, aquí movíamos cartos, non sei que tal, hasta nun momento dado no que estáche narrando toda a historia e entonces tuvemos unha quedada no deserto para arreglar o problema, eu salín a falar e interrumpe esa narración e lle mete un tiro na cabeza e o mete nunha fosa e a historia sigue de outra maneira. Ostras, non me acordaba disso, tío. Que Se guapo. cargou a voz en off. Se cargou a voz en off. É un heroe, Scorsese, joder. Cargouse a voz en off. Hai Gracias, Scorsese. hai unha peli de mafia hispana de John Leguizamo que se chama Empire, quero recordar, que pasa prácticamente o mismo, con voces en offes e disparos a cabeza que non esperas vir. Eu solo vin eso. Wow. Non me acordo si era, sei que estaba Spielberg por detrás, non me acordo si era en Hermanos de Sangre ou en algunha ou en Salvar ao Soldado Ryan ou en South Park con Indiana Jones, non? No, que están nun desembarco, está un tío retransmitindo por radio e tú estás atendendo a toda a escena tal e dices, vai a acabar de mandar o mensaje e deixa unha frase pola metade porque un tiro lle reventa a cabeza e ves que cae, puf, e a radio queda aí. Eu creo que en Salvar ao Soldado Ryan, porque eu creo que un tipo que Tom Hanks diría en plan pide apoio ou algo así, que entón saca a radio e empeza a falar e que lle pegan un tiro. Pero de hecho, se Salvar ao Soldado Ryan teño grabadísimo o do fulano que lle pegan un tiro no casco, saca como joder que grelo e pega un tiro na cabeza. Non é Vin Diesel, ese tío. No, Vin Diesel é despois. É despois de... Bueno, volvendo a Casino, un despropósito de película, encántame. Para min a mellor Sofía me pega ou vos me pegáis, pero para min é o cumio das pelis de casinos. De casinos. De casinos. Casinos no cine. Por eso lle chamo Casino. Bueno, ti eres moi pro Sabía, Ocean's Eleven tamén. tiña moi claro que tiña quero entre decir, mans. no sentido de pelis de mafiosos, para min foi a cuspe do iceberg e a recaída posterior, en plan, marca que a partir do 95 decae un pouco o asunto. Sabes o que lle pasa a Casino? Que é unha peli de casinos na que ninguén di son o Fabicha e min, non é por completo unha peli de casinos. Porque non é atraco casino. Claro, pero unha peli de casinos sin atraco ao casino, pois non é como unha peli do Far West sin asalto dos indios. Innova que non atraquen ao Pois a casino. verdade é que teño moi olvidado esta peli. Vina hai moitos anos, lembro que me gustara, pero non me, así como con uno de los nuestros que deime con moitas escenas que me acorda, Casino non tantas, non me acordaba desto que contaras agora, e tampouco noto que sexa tan referenciada como... Pois mira, Mafia estafa como podas, mitad dos chistes son referencias a casino. Eu a min esta película, mira que quizás hai outras que me gustan máis hoxe en día, non? Pero lembro que a vin cunha edade moi pouco recomendada. Porque na miña casa o cine non tiña límite. Peggy 13 ni movidas, entonces si tocaba unha de Scorsese, a nena non a mandábamos para a cama. Entón, sei xa que se quedaría dormida ela sola. Con esta non. Entón, vina con unha edade bastante tal, quedou así un pouco no subconsciente, no? Desto de que remoéndose sola, e deume por escribir cando estaba no instituto, bueno, se escribe de antes, pero de intentar facer algo de xeito, e o primeiro que me saliu foi unha novela de, entre comillas, moi cortiña, de mafiosos. E tiña un montonazo de cousas que logo descubrín que a miña cabeza sacara de Casino. Específicamente, incluso o personaxe de... que era? Sharon Stone? No. Sharon Stone, sí. Sharon Stone. Teño que apuntar o chiste de Shannon Stone. Pois Sharon Stone estaba un personaxe igual que o desa rapaza na película, igualito, en plan, pero de onde coño saquei isto? Era mítico Sharon Stone e outra volta. Outra volta. Bueno, Ferto, que nos recomendas? Bueno, eu un pouco vou coller unha naranxa un pouco por atacar por fin o elefante na habitación. Eu que querería que faláramos todos un pouco del Padrino, non?
desa saga mítica que quedou seguramente xa non como mellor película de mafiosos, senón para moita xente sempre destas míticas películas que se dan en rankings de mellores pelis da historia. E para min, sen dúbida, eu non chegaría a tanto mellor, aparte eu creo que é imposible definir cales son as mellores, cal é a mellor peli da historia, pero desde logo é unha saga moi destacable e moi recomendable na miña opinión. Son 3 películas, 2 que se fixeron nos anos 70, a primeira do ano 72, e despois a terceira, que Con Sofía Coppola. moi criticada, é dos 90 xa é do ano 90, entón claro, ven moito despois, pero ten sentido porque é un pouco o final da vida do protagonista, que é Michael Corleone, que na primeira película é un rapaz novo, na segunda película é máis flashback de seu pai. Flashback de seu pai, cosas así, pero digamos que xa é establecido, e a terceira xa é pois na súa última etapa vital. Para min é un peliculón, encántame. Teño entendido que o que é representar a mafia non a representa ben, é como unha idealización da mafia, unha especie de fantasía sobre a mafia, que de feito esta visión que temos da mafia como xente traxeada, non sei que, provén desta película, que a mafia ten moito máis que ver cos chándales que levan os de Los Soprano, señor desdentados, que non cos traxes del Padrino, pero ainda así meteste nese mundo e te atrapa completamente. Da primeira, hai que o protagonista é Al Pacino, pero eu creo que todo o mundo se acorda de Marlon Brando. Non, un dos nomes clásicos do cine. Que a súa cousa na boca para estar así. Por certo, perdón por volver sobre o mismo chiste, pero esta peli do 72, verdad? Sí. O de la llamaban la madrina Lina Morgan é do 73. Eso significa que houve un guionista que se sentou no cine no 72, viu perrísima obra de arte e xa iu pensando, buah, Lina Morgan. Isto con Lina Morgan. Pero a ver, Lina Morgan foi ao cine e dixo, buah, eu podería facelo mellor. Supero vos. Supero cho. Eu teño claro que foi como di Paco. Supero cho. Alguén entrou a ver ET no 80 e poucos, despois dixo, buah, o mesmo pero cos hermanos Calatrava. E fixo el ET e el Otto. A peli de ET de los hermanos Calatrava. Supero cho. Alguén foi ver Rocky e dixo, yo hice Rocky tercero. A Roque tercero. A Roque tercero con Pajares y Esteso. Bueno, volvamos, centrémonos no Padrino, por se favor. fala disto, se fala do exploitation italiano, pero do exploitation español. Do Spanishploitation. Sí. Bueno, pois eso, el Padrino. A min esta peli trata moitos temas, a mí hai un que me gusta moito, que é ese home, Don Vito Corleone, Marlon Brando, que é, digamos, unha especie de representante da última xeración de criminais con honor, non? Que se ten que enfrontar á seguinte xeración de do crimen do todo vale. É moi fariña co rollo de no, eu non quero meter fariña aquí. É verdade, tío. Sí. Teñen a escena de no, cocaína en mis calles non la quiero. Claro, podemos levar alcohol, podemos prostitución, podemos desfalcar, podemos xogo, pero aquí a cocaína non entra. E ele é consciente... O Menjacho de Mareas Vivas, Marlon Brando, unha conexión que nunca faría noutro sitio sino na Caixa Negra de Nostromo. E sai aí Michael Corleone dicindo el tabaco es para Terito e para los viejos. Hostia. De feito... Hostia, molaba coller esa escena, poñerlle o audio de... o audio de fariña. Sí. E de feito, Don Vito, sendo como é un capo da mafia absoluto, el ten certos anhelos de marchar dese mundo, e de feito, o seu fillo Michael non está educado para seguir os seus pasos. O seu fillo Michael é héroe de guerra, para empezar. Para empezar, manda facer a mili, manda o exército. El quere que o seu fillo sexa americano. El xa non quere que siga, digamos, rixíndose polas leis bellas que esta xeración trouxo de Italia, ¿no? A mí encántame ese o punto de o trato do destino.
que ten esta película. 100%. Porque están intentando, de feito na terceira, volve a meter xa el dice quere facerse unha persona de ben, ten tratos coa igrexa, pretende deixar todo atrás e de feito o argumento é ese, que pretende deixar todo atrás e facerse uns negocios serios e deixar a violencia pasar, non? E na primeira tamén vai nesa línea de eu son un tipo os métodos de feito chega a dicilo cando está ca novia, as formas de tratar de meu pai non me gustan tal. A primeira, para min, ten un dos putos mellores finais da historia do cine precisamente pola transformación do personaxe de Michael. Claro. O sea, era por a liña na que iba aí. Efectivamente. Ao final acepta. Collo laranxa, ese final de non volvas preguntarme polos meus negocios. E a pecha a porta mentre pecha. sona. Que parodian nos Simpsons nas últimas temporadas. Ese final. Hai un momento nos Simpsons no que parodian iso e pechan a mampara igual, ¿no? E vai brum, brum, e está xogando os cocheciños. Cos cocheciños. E pechas a porta e escoitase ese tema del Padrino, que, mira, que curioso que non Non comentamos. nos puxamos nas bandas sonoras. No episodio anterior sobre bandas sonoras. Venino roto. Increíble, Mitiquísimo. la verdade. E as laranxas. As laranxas. Bueno, E despois, xa de cousas que na comentar segunda aí. película, que xa nos poñen eu creo que sigue tratando, eu creo que este tema de Buah, a min este mundo de Perdona que que te interrumpa, pero a min da segunda peli flipame unha frase, están aí reunidos facendo negocios en Cuba antes da revolución, o mafioso chega a tal porque queren montar un hotel e di, mira, eu non tiño claro meter pasta nesto porque vindo para aquí a Cuba de Batista. a Cuba de Batista, vindo para aquí atopeime unha Fulgencio situación Batista. dice, atopeime unha situación curiosa, atopeime un revolucionario que se estoupaba para acabar con uns militares. Eso non se pode comprar. Podemos meter pasta aquí en seguridade privada, podemos cambiar o goberno, podemos tal, pero contra uns tipos que loitan pola liberdade e non lles pagan, non podemos facer nada. Non é o tema principal Con dunha Blanca peli que vamos non se falar pode. despois, Sí. precisamente. Isto sonou un pouco na peli esta de Batman de Nolan, a do Joker, cando din hai xente que só quere ver o mundo arder, Sí, non? un pouco así. Sí, pouco como por se aí, negocia sí. con este home. A min desta peli o que máis falando da formación de Michael, a evolución da línea familiar e a trama con Fredo pareceme estremecedoras, o sea, para min é do máis definitorio del Padrino E parte o 2. cameo que fai a AP9 nesta película, Pero o cameo galego da AP9 nesta película fai que teñas medo, o da peaxe. que teñas medo para Pero eso é da primeira. Sí, esa é na Esa é a primeira, primeira, sí, a primeira. sí. A segunda efectivamente Sí. van a Cuba e que na segunda pasan moitísimas cousas, eu creo que por eso a xente hai certo quórum en que a segunda é a mellor das tres, non? Que é unha cousa moi rara nunha triloxía. A segunda normalmente, Xa. é dicir, ocorres en Star Wars Screen. e esta porque Esta conversación teñen en Screen 2. ¿Ah, sí? Sí. Ah, claro, en Screen 2. A mellor Para que as segundas mellor en Screen 2 teñen unha conversación Hombre, en clase de cine Sí, de E as efectivamente. reglas sobre as secuelas. Claro. Sí, sí. están aí os orcos aí dicindo que boas dúas torres, tío, que están aí dicindo Que dúas torres máis ben feitas, dúas joder. torres da gusto velas. Estas Esto aguantan non- polo menos 4 avións. Bueno, nesa peli pasan moitas cousas porque por un Sí. lado temos a historia de Cuba, cando van a Cuba Sí. os negocios ali, e logo temos o flashback da vida de Vito Corleone, do pai de Michael, Escapa en burro. que nos fai entender, non? Como Claro, porque chegou ali e tal. porque chegou ali. E logo a terceira, Sí. é para min é un pouco o rollo de xeito implícito, porque non se di, pero un pouco que razón tiña meu pai, non? Despois de todo, que este mundo non é vida, non? É que o bonito do Padriño, aparte do tema que se puido gravar, o sea, xa me parece milagroso que unha triloxía que se grava ao longo de 20 anos casi fallan actores de personaxes que morreron, pero polo resto, prácticamente, os personaxes que están vivos na última, os actores repiten todos. Eu creo que non hai ningún que pasara de volver ou tal. E é moi bonito porque ti pode ver realmente como unha historia dun eterno retorno, porque ao final Sí. a historia de Michael é un eco con matices, porque non empezan igual as historias da de Vito,
e incluso como unha non, que é unha crónica familiar, pero moi bonito porque o vela ao longo de moitos anos tienen en conta incluso, nós porque esas películas vímolas xa feitas, vímolas de rapaces ou de adultos, pero a xente que lle gustara a peli que as foi vendo según saían. Sabes, no 72 ves unha peli e no ano 90 ves a última e tal, sabes? É moi dinástico tamén. Sí. Moi dinástico o proceso. O sea, ao final é como ver a evolución desa familia, pero como se viras en paralelo, como se viras a historia duns reis, non? Un rei fixo isto tal, morreu asesinado, entón o seu A fillo lista dos reis godos, foi ao exilio, regresou, matou a outro rei, non sei que, pero en mafiosos. No, e o que diste de que a xente que foi nos 70 despois nos 90 pasou tamén por un montonazo de movidas, tivo fillos, morreron os pais, etcétera, e é como tamén feito vital, sí. Claro, nese sentido, aí Coppola fixo mellor que Scorsese intentando poñer xente bella como se fora xente nova. Capaz de facer ahora El Padrino 4. Cuidado, Ahora es personal. Cuidado que se ve moi arriba con Megalópolis. Megalópolis. Non tenes ideas. Virse arriba. É un eufemismo, virse arriba. Xa non lle quedan viñedos que vender, deixa estar para financiar. Pero, por exemplo, que falábamos da romantización da mafia e tal, eu creo que no caso das pelis do Padriño é aínda máis evidente, porque aínda que é certo que, por exemplo, o personaxe de Michael na primeira e na segunda é un personaxe que ti te das conta, bueno, que perde a súa moralidade e que se convirte nun indesexable, a mí na terceira parte eu empatizo moito con o seu personaxe e chégame a dar pena as desventuras que lle van acontecendo, porque dis, o pavo quere sair de aí. A terceira vai un pouco do arrepentimento Claro, a peña non lle gusta porque hai un cambio de ton, pero a terceira é unha película moi crepuscular. Bueno, a xente bota a culpa a Sofía Coppola tamén. Sí, a ver, eu creo que hai dúas cousas. Hai xente que non lle gusta narrativamente, pero eu, a maior parte de xente que coñezo, desmellorou a película ao tratamento na montaxe, porque además tuvo o control a produtora, no canto de ter o control Coppola. Por eso, fai pouco sacou a montaxe do director, pero como tropecentos anos despois, non? E realmente sí que ten erros de forma que non teñen as anteriores. É dicir, de que hai tramas que non se entenden moi ben porque se colocaron unha escena que tiña que ir antes, puxeron a despois e así. Entón eu entendo que máis que un rollo de ton e tal, é xa máis o que perdeu calidade. Gústame moito a película, igualmente, pero perdeu calidade con respecto ás outras por culpa deses estamos defendendo erros. El Padrino 3. Eu creo que non. Está guai defendela, home. Eu creo que El Padrino 3 tuvo moi mala fama no seu día, pero eu creo que hai porque ten ese efecto. Ten redención, igual que Mike. Eu creo que al Padrino 3 pasa o mesmo que a La Amenaza Fantasma, que ten ese factor decepción. Como molaría que aparecera Jar Jar Binks en El Padrino 3. El Padrino 3, non? Misa no saber de bombas. Cuando Misa querer salir de negocio de la mafia, mandas de representante a escena do Padrino 1 de sacar a pistola do lavabo con Misa e ir al lavabo. O Padriño Tusa parte viene 3, a boda, hija mía. O Padriño parte 3 tamén nos deu un dos mellores chistes dos Simpson, que cando fan a peli con Mel Gibson e Homer lle destroza, que digo produtores, es horrible, esto es peor que El Padrino parte 3, e dice Mel Gibson, no digamos nada de lo que podamos arrepentirnos. Vale, Sofía, que nos traes? Pois eu cando empezamos a que te forcei a traer? Que me forzou? Bueno, non, a ver, a historia real é eu tiño unha película na watchlist, además estaba de primeira aí no Letterboxd e tal, en plan de esta teño que ver algún día, si eu sí, porque me temo a pinta, además me recomendara a algunha outra persoa, pero nunca teño tempo para ver recomendacións allas, por suposto. E claro, puxo na lista a Paco das que lle gustaba comentar e digo, anda, pois mira, sempre mo momento para ver a Bob Hoskins mirando a alguén como se o fora a asesinar. E efectivamente, eso tiña a película, e tiña un montonazo de cousas máis. E entroncando co que decías dos revolucionarios e tal, precisamente... Que completamente é o tema desta película. É o tema desta película. Por favor, que non sea Super Mario. Non é Polo de Bob Hoskins. No, de feito non fai de italiano.
bueno. Bueno, Ten un Super pouco Mario, Casi cuidado. amor propio. Super Mario, cuidado, un revolucionario, non? Un home de clase obrera vestido de vermello que vai derrocar aí un rei, non? Sí. Cuidado, Si te olvidas en que está basado, Ten un hermano de ainda vos. ves. O seu símbolo é a estrela, non? Do- Cando colle a estrela, volves invencible. Dobre Hostia, ración de a ver Stalin. se estamos aquí facendo unha lectura Hostia, soviética de Super Esa é Mario. como A lectura soviética de a Super clase obreira vai ao paraíso, pero bueno, o caso é eso, que esta película precisamente a idea é que enfrontas a esta xente que intenta pagar todo con cartos e ganar a base de sobornos e amenazas con xente que está defendendo un ideal político. Esteas ou non en contra, pero está defendendo os seus ideais. E, por suposto, Isto sí que é unha peli de versus cojonuda. a mafia contra o IRA. Está super guai como Sí, concepto, sí, sí. vale? É a mafia británica, polo tanto, xa tes aí Cambiamos de tamén, aire. sabes? Que hai mafia británica e das poucas pelis que coñezo ambientada. Pois mira, dixeches mafia británica e estou me arrepentindo de non ter pensado para este programa Snatch, cerdo se llama antes. E é que de feito isto lino despois parece ser que a carreira toda de Guy Ritchie se basea en que de chaval veu esta película e lle flipou un mogollón e creomo, porque sí Ai, que esta peli é ten flipante. ten Tarda un pouco en moitos arrancar, detalles que despois ves. Tarda un pouco en arrancar, eso sí. Sí, eu tamén vin xente que como que decía, a ver, é unha película que ao mellor ten un pouco aspecto de telefilm, de TV movie, pero logo se sostén moito porque as actuacións son a puta hostia. Están Pero no, matando non estou de a acordo. tensión. Que película é? Ah, non o dixo. Non o dixemos. O Longo Benres Santo, chámase. Largo Viernes Santo. Sí. No, Eu descubrí dixen, esta a peli- peli da mafia contra o IRA. Xa te Eu digo, descubrí adiante. esta peli porque foi creada por a produtora Handmade Films, que son os creadores de La vida de Brian. E moitas outras películas. Entón, a está George a dos- Harrison metido tamén aí na producción. A dos do- que... A mellor hai cartos de George Harrison, sí, eh? probablemente hai cartos de George Harrison. Vira un documental sobre a produtora e como foran facendo diferentes filmes con presuposto axustado e un deles era este. Dixen, carai, ten moi boa pinta. E sí, é moi boa película. Sí, e ademais eso que decía que hai xente que o mellor ten dito, é que eso, aínda que este moi ben actuada e tal, logo non destaca a nivel puramente audiovisual, cinematográfico e tal. Infiltrados non eran Eso é Belfast. mentira, porque ten varias escollas que me parecen parecidas, non literalmente parecidas, pero do mismo calado que o das cruces e a das laranxas. Cousas como que continuamente hai conversas que nos negan a nós, o espectador, e nos poñen unha fiestra adiante. Eso pasa seguido na película. Bueno, Como, fixei neso. Pois sí, eu fixeime. Algún traveling que mostra cousas de repente que dice, ai, Dios mío, isto non se pode facer cun plano fixo. Isto fixo se aposta, non? Que ao final o que eu suelo ter como conclusión en todas as cousas que fago de divulgación sobre cine é as cousas fanse a propósito. Adrede. Sempre. Todo se fai a propósito. Menos Airbag. Sí, probablemente. Todo se fai a propósito, menos erva. No, pero sí que hai unha intencionalidade e cumple. E hai un diseño de produción moi bonito e todo o que queiras. E conta unha historia tamén dura, pero que entronca con todas estas das que falamos, con El precio del poder, con Uno de los nuestros, con... Al final é a mesma historia. A historia de Gangsters é unha, pero contense de 1000 maneiras. Pero este moi boa pinta, a verdade non coñecía eu esta peli. Sí, é Eu tampouco. bastante esquecida. Sí, Por, sí. por entre que é produción Sí. inglesa... Vou vos Non. decir un detalle gracioso, non sei se coller a laranxa ou non, porque non é da trama, pero que sale Helen Mirren de nova na película. Ui. E claro, nunha peli de mafiosos, a muller así máis despampanante, tú esperas toda a peli que haya unha escena que a sexualice ou algo, porque son os 80 e diste, vai a ocorrer. Pois non, quen ten unha escena sexualizante é Bob Hoskins. Hostia. Oh, Dios! Espectacular. Eu Bueno, con isto... Fai de Sito Millán co fodente. eu soño moito ca escena de Quién engañó a Roger Rabbit con Bob Hoskins a espalda peluda aí, non? Pois é parecido. Sí, Paco, toma a laranxa e fálanos da tua película. Soñas moito con esa escena. A ver, que peli me toca a min falar xa? Creo que xa vamos Falsas a ir apariencias. ao último ciclo, o sea, a última parte na que vamos a poñernos un pouco máis a falar de comedia. Sí, máis simpático.
E como este é un programa que traio moi preparado, tamén veño cunha película que levo sin ver desde o ano 2005 ou por aí, e que, por lo tanto, a miña memoria sobre a mesma pode sufrir lagoas, e, ademais, incluso a miña interpretación podería cambiar, porque eu recordo que unha peli que me gustou, pero mellor se a vexo agora digo que é unha merda de película, sabes? Eu que sei, porque o criterio daquel rapaz de 15 anos, 17 anos, non ten por que ser o mesmo que o día Estamos de hoxe. recomendando que vexades con 15 anos. Pero seguramente sexa, Fuco, non te vexas arriba que... Pero vou falar exactamente, como dixo Paco, de Falsas apariencias, que é unha comedia de mafiosos. É unha película, bueno, pois na que digamos que toda a trama que ten que ver con mafiosos utilízase para facer chistes. Entón, nesta peli aparece o tipo de Friends que morreu, que nunca me acordo como se chama, o único que morreu do grupo. Que morreu na vida real, non é spoiler. É unha persoa que morreu. Paco, eso está sonando a hai que ir morrendo. No, pero que sube a madeira. É que Só morreu. É que é o mítico... Está subindo moito a madeira. É o que é o mítico porque morreu. Como se chama o que morreu de Friends? Non sei. Matthew... Matthew McMordo. Matthew Perry, non? Matthew McMordo. No, Matthew Perry, porque estaba pensando en Luke Perry, pero ese tamén morreu, pero da serie. Bueno, centrémonos. Morreu moita xente, aí está morrendo xente que nunca morrera. Ben, pois esta peli, ese tipo Matthew Perry é un dentista que ten así unha vida, mítica vida que vive nun vecindario así tipo Los Simpson, con todas as casiñas de xardín, tal, todo super ordenado, non sei que. E o tipo pois ten a mítica este tipo de pelis, unha vida que en apariencia parece perfecta, pero que realmente ele é infeliz, que o seu traballo de dentista non lle gusta, que a súa muller, se non recordo mal, a muller era bastante aproveitada dele, entón o tipo tampouco estaba a gusto nesa relación e tal. E un día múdase ao seu edificio un pavo que é Bruce Willis, que lle chaman... Sona a La Muerte Ausente tamén. Chamanlle, non me acordo como é o nome, pero o apodo é o Tulipán. Entón, eu que sei, Fred o Tulipán, imagínate. Que un mafioso ten que ver con uno dos nuestros, porque é un mafioso no programa de protección de testigos. É un mafioso que denunciou os seus xefes, tal, entonces agora, en plan para zafarse da condena, tal, entón agora está neste barrio facendo como unha nova vida. Pasa como en El Dictador e todos os mafiosos reubicados están no mesmo barrio. Que pasa? Que a venganza que queren facer contra ese tipo, pois acaba incluindo tamén ao protagonista por enredos, digamos. É unha película que, eu xa vos digo, é unha comedia completamente, bastante entretida, non tiña, vamos, eu acórdome que a vin varias veces incluso porque era a mítica peli que botaban no Plus en varios pases e que me cadrou, me vino un benres, igual a vin daría un mes ou outro día tal e que me facía gracia. E para min é unha película como, creo que é do 2000, pero é como noventera definitiva, porque toda a xente que sae nela é peña moi mítica dos 90. Está Matthew Perry, está Bruce Willis, está, perdón por seguir non sabendo como se chama a xente, pero o tipo de la Milla Verde, o que era o condenado a morte que facía milagros, sí, o negro. Non sei tampouco como se chama. O Magical Negro, como o negro máxico. Como explicamos no episodio daquele. Está este tipo nesta que é un sicario, non fai maxia, pero é un sicario e dá bastante... A molara que fora mago. Sí. E ahora lo ves. E ahora mira en tu bolsillo derecho. É unha bomba. É unha bomba. Bueno, pois Falsas apariencias, unha peli bastante graciosa, tal. Creo que ten unha secuela, pero creo que ten esas secuelas que non teñen xa moito que ver. Más falsas apariencias. Bueno, pero aún máis. Seguramente se chama así en falsas. España, seguro que ten un nome un pouco máis currado en Estados Unidos. É un pouco como, porque daquela estilabas estas cousas, non? Por aqueles anos, pois igual que de sé lo que hicisteis el último verano. Aún sé lo que hicisteis el último verano. Aún sé. Ainda. Aún sé lo que hicisteis el último verano, sabedes que é mellor película que a súa predecesora, verdad? Non teño ni idea, eu non sei se as diferenciaría de Que Sí. chiste ben agora. A ver, no, sei que hicisteis o último verano é a que repellan un tipo e o tipo un ano despois está os matando. Sí. E en Aún sei lo que hicisteis o último verano, Fin. os supervivientes van a un resort porque ganan un concurso da radio e van a un resort de vacacións nas Bahamas ou así. Claro, se equivocan. o concurso está amañadísimo porque foi o asesino que nos mandou ali para liquidalos. Pero por que Aún sei lo que hicisteis el último verano, con unha auténtica chorrada, é mellor película que Sei lo que hicisteis el último verano? Por qué? Porque matan a Jack Black. Bueno. Sale ya Black aí. E mátano. Ai, matan. Bueno, Unha peli na que morre outra Black peli Jack na que sempre vai ser unha boa película. Temos que facer un especial. Matar a Jack Black es lo mejor. Tócalle, está amañado e tócalle un coso no resort, chámase Corben Dallas, multipase. Bueno, Pues, déixame ver o tema desa secuela que non o tiña nada pipeada. Vou ver como se chama en inglés. Hostia, que ten... Ah, no.
Sí, ten os, o sea, é unha secuela rollo de verdad, que ten os mesmos protas. Pois Que sí, que sí. esta sí, porque pensei que era a mítica secuela de colles a outros, Sí. pois Xa sabemos que vai facer Paco cando chega a casa. Pois sí, pero mira, ten un 4,9, non ten moi boa nota aquí en Cuñado Affinity. A primeira ten un 6,1, así que igual o meu criterio de que non está mal, realmente non está mal. Sí, pero penso que teñen tamén un nome chusco así en inglés, porque a peli en inglés Sí, porque xogan o golf. Por eso se chama a The peli en Whole... inglés é The Whole 9 Yards Que parte da trama ten que ver, non me acordo moi ben por qué, pero creo que porque xogan o golf na película tal, iso ten que ver co mítico ollo difícil de 9 yardas e tal. Vale. Hai unha parte da peli que está relacionada co golf. en eso, en inglés é as 9 yardas completas e a segunda parte son as 10 yardas completas. Son un pouco como Ocean's Eleven, Ocean's 12. Oceans. Bueno, unha película divertida, por a miña Oceans. parte 100% recomendable. Vale, pois eu veño a falar de unha peli que me molou de neno e de adolescente que non volvín a ver por medo, como dice Fer, que é Mafia estafa como puedas. Por que Mafia estafa como Menos puedas? mal, cando cheches adolescente pensei que iba a decir ensalada de pepinos en No. colegio femenino ou algo así. Mafia estafa como puedas colle todas estas pelis das que falamos hasta ahora e as parodia con humor absurdo de Aterriza como puedas, todas Claro. as películas que Por- terminan en porque, como puedas. porque esa é mítica falsa saga, que solamente é unha saga en España. Sí, Sí, bueno, sí. é un título que se lle pon para que sepas o que vas a ver. Exactamente. Entonces, en Mafia estafa como puedas collen todas estas pelis e hai escenas parodian El Padrino 2 cando se vai a exiliar e para facer o exilio, claro, na peli original suben nun burro, levan a un puerto, tal. Na peli parodia meten ao pequeno polo cu dentro do burro. A ver, O pequeno todas- viaxa a puerto dentro do burro e cando falan con el oes un eco como se estuvera dentro dun pabellón. todas as Que como se parodias, ese burro por dentro fuera hostia de grande. todas Chega a as Puerto- parodias desta película del Padrino son boísimas. Chega a puerto Yes. e o barco no que iba a ir está zarpando. Entón el salta e agárrase a un cabo e vai a rastro do barco. No, mellor aínda. Salta, empeza a nadar detrás, empeza, pare, e de repente chega o barco a Estados Unidos e el sigue nadando detrás, berrando, pare. É verdade. Eu dicía o do Padriño porque a escena na que parodian a morte de Vito Corleone en Mafia estafa como puedas é graciosísima porque vos, se vos acordades en El Padrino Sí. a morte de Vito é estando con Eno no campo e Con tal. naranja. Con unha Sí, laranjeira, exactamente. E mete unha naranja na boca para... En esta monedas. película o neno que da miña memoria era unha puta copia en carne e oso de Chucky, o muñeco diabólico, É que é unha parodia non de Chucky, é máis bello aínda, é unha parodia de el niño ¿cómo se chamaba este? Lo de la profecía. Daniel el travieso. el travieso. ¿Quién puede matar a un niño? Eu solamente me acordo de a escena na que o tipo na película del Padrino pon como os gajos da laranxa como se fora unha dentadura ou algo así, pois aquí que lle fai eso e o neno que lle bota un insecticida ou algo así na cara Te mato vello. e que despois cando vello palma o neno rouba a carteira e deixa o abuelo ali morto. A ver, pero é que Esa escena é puro cine, ese tío. sketch lévano máis aínda máis lexos e cando están facendo a venganza de matar a todos Sí. os que teñen que matar, nun momento dado está no mesmo sitio, está o pequeno, non? E ves que para un coche saca un porta animais que pon propiedad de Steven Spielberg. Abren e sale un velociraptor que empeza a perseguir ao neno, saltalle encima e o neno dice: "Eso es mi hígado, capullo." É verdad, tío. E ten moi boas escenas paródicas de eso. Parodian Casino e o irmán do protagonista volvese adicto ao azúcar. Entón faise rayas de azúcar pero con botes de Pringles para que entre por a nariz. Hai unha escena na que están nun putiferio, non? Está unha tipa como se chama? Nunha barra americana. nunha barra destes de bailar, empeza a darlle voltas á barra, colle velocidade, colle tanta velocidade que sale disparada coa inercia que genera, o sea, todos os sketches son destos, pero eu creo que para min, Mafia estafa como puedas
é o tope da parodia que vende Aterriza como puedas. Sí, de feito, estaba mirando aquí a ficha da peli, unha peli do 98, estas de Agárralo como puedas, Aterriza como puedas son dun trío de directores que se coñecen como os Zaz, que de feito hai pouco que morreu un deles. Un deles, sí. Esta peli está dirixida pola A dese trío. En vez de estar, non están os tres implicados, pero sí que está un deles, que é Jim Abrams, e un dos, o Don Cortino, o protagonista de Bello, e Lloyd Bridges, un dos míticos bellos coñóns de pelo blanco destas pelis, que hai dous, non? Está Leslie Nielsen, e o outro. Leslie Nielsen, que é o de Agárralo como puedas, e Lloyd Bridges, que é o de Hot Shots. Sí. Pois este sería Lloyd Bridges. Bueno, de agárralo como puedas e de aterriza como puedas. E de Aterriza como puedas tamén, sí. Bueno, Contamos con recomendo, ustedes. Hai moitos sketches Eu non sei se continuados. eu non sei se contei isto xa neste podcast, pero vexome obligado a contar o que é para min o mellor xogo de casino que se viu nunca, Sí. que é adiviña que número está a pensar o croupier. Me parece espectacular, que chega ali o tipo, pon aí os cartos na mesa, o 7, o croupier, non, está pensando no 8, vostede perde, tipo, merda. Outra vez. Aparte, empeza dicindo, a xente non o sabía, pero os xogos estaban trucados para que sempre gañara a banca, non sei que. E había outro, creo, que non me acorda ben, pero eu recordo que era unha mesa que tiña un furado no medio, unha ranura, e a xente botaba as fichas e o croupier dicía, vostede perde, e metía na ranura xa, e era así o xogo, non? Eu creo que deberíamos conseguir esta película e poñer un día facer unha watch party que a xente que se apunte por Discord. Molaba ir a Eu non me vou apuntar. Molaba Además, ir a- está revivindo un trauma de ter atopado esta película cando ainda non estaba preparada para enfrentarme a ela. Nadie está básicamente. preparado a ver como mete un A verdade neno. que non. A A ver como verdade mete que un non. neno polo cu dunha burra. E Da hai, igual, e o hai que un ves es que asesinato cun peido. Nos estamos olvidando de eso. Sí. Molaba ir a Numax e dicirlle, mira, queremos aquí facer unha proxección de que de mafia estafa como... No, eu sigo. Apuntaríase moita xente, Ollo, é que xa está... Doblete, mafia estafa case- como puedas e Airbag. Ten case 30 anos e polo Hostia. tanto xa pode empezar a ser de culto. É dicir, Sí. as pelis máis vilipendiadas cando pasan X anos xa se poden reivindicar. Como falou con Waterworld. Bueno, para irmos rematando, Fer, tú que peli de... Bueno, continuamos con pelis de mafia caralleiras. Eu vou falar dun despropósito absoluto de película, que é El Espantatiburones, Que é unha peli de gangsters. que é unha peli de gangsters, efectivamente. Malísimo. De tiburos con traxe. El Espantatiburones Tiburones con é unha peli... De que ano é Buscando a Nemo? Vou ver se saiu a rebufo, porque eu 2000. creo... Debe de ser Eu por creo aí, que é unha destas Sí, pelis. sí que saliu. Pode ser que sea unha rebufo. peli hermana destas que salen así en... a Buscando mí- a Nemo de 2003. A mí a creo. impresión de... Vamos a mirar O que dous. teño aquí o Buscando a Nemo. Isto é... No 2003. Vale, pois no 2004, Como non? o ano seguinte, sae El Espantatiburones, que tamén unha peli é de, creo que de DreamWorks, non? Sí, é de DreamWorks, o sea, a compañía rival a Pixar. A Pixar petando, estes iban a rebufo, non? E fixeron El Espantatiburones tamén, unha peli de animación Marítima. en 3 dimensións, ambientada no fondo do mar, cunha sociedade de peixes, non? Creo que viña tamén un pouco baixo a cola de Shrek e Sí, animación jamberra, non? Exactamente, porque Pero non- isto non é... A ver, isto non Nada que ver, nada no, que ver. nada que ver. esta ten aspiracións Ten de aspiracións, ser eso, sí. pero non. Pero Eu esta non a vi. Que va? É o Shred de AliExpress. Este- O que pides e o que che chega. Sí. Bueno, isto é... eu non mancillaría o nome de AliExpress. No, a peli non hai por onde Okay, collera. eu estou esperando a un peli é paquete e a ver se non me mala, van mandar. É ridícula, é aburrida. Que o É peor... aburrida, que é o peor é o peor se que te- podes dicir dunha unha película, pero é verdad. A ver, chámase os pantatiburones, que eu dicir, tampouco sei exactamente que estaba Coño, e bichos, chamase bichos, e mola que te É cagas. mola, quero decir, bueno, Es Rec, Bueno, chamase eu- Rec e mola que te Eu cagas. prefiro ants que bichos. Son dese grupo. unhas risas No, con eu non. Shrek cando Eu prefiro os infectados empezan aí un edificio. Aí. Bueno, Espantatiburones, a peli trata de, bueno, pois dun peixe que é unha especie de cidade americana, pero debaixo da agua, con todos os digamos, as cousas que te identificarías
nunha cidade americana, non. O peixe é un peixe, pero dobrado por Will Smith, con linguaxe, acenos... Ibas dicir tiroteos masivos ou algo así. E o peixe dalle unha hostia quen está presentando os Oscars. Danche a entender que o peixe pois é mítico negro de barrio, non? Así un tipo así de clase obreira tal, de feito traballa, ten así un traballo como falamos antes, blue collar, non? O tipo traballa nun túnel de lavado de baleas. O sea, é unha especie de eso, de como que traballa nun taller, sí. Tal. E resulta que ali a mafia son os tiburóns, non? Os tiburóns que, pois eso, pues, depredadores que papan os peixes, pois son como unha especie de mafiosos. E por un... Mata un tiburón sin querer. Non mata un tiburón sin querer, pero parece que mata un tiburón sin querer, porque é un tiburón que é o fillo como do padriño dos tiburóns, pero que el non quere seguir os pasos do pai, porque a el é unha especie de tiburón vegetariano, non? Que non quere comer... Bueno, vamos, que non ataca os peixes, non quere seguir os pasos do pai, e entón é como que fuxe, e este peixe pensa que vai atacar, non ataca, hai unha confusión, e pénsase que este tiburón morreu. E o tiburón cúndelle que pensen que morreu, porque así non ten que facerlle caso ao pai, non? Entón, de feito... Hai unha simbiosis entre peixe e tiburón. Unha parte que é un pouco ingeniosa, que para que o tiburón non integrase na sociedade, pintándose e poñendo unha especie de... Como de delfín. Para facerse por un delfín, sí, exactamente, por un golfiño. Digamos que na sociedade dos tiburóns empezou a haber moito medo porque hai esa figura de que de repente un peixe foi capaz de matar un tiburón, non? Que isto é a revolución. Cantas oportunidades perdidas nesa sinopse, tío. Sí, non era para ser tan mala como foi. Este é o caso de peli que contada sona mellor que viste. Sí, totalmente. Outro totalmente. caso, Prisoners of the Ghostland. Estamos viendo aquí ahora mesmo. Sí, bueno, pero aí temos culpa nós que contamos de puta madre. Sí, eso aí. Entón, ao tiburón estóupalle un collón. Esto sería polla. En marcha nun patinete. A peli é un despropósito total, non só por ser aburrida, tamén porque estéticamente é fea, joder, é moi fea. Mira que estaba, xa había cousas ben feitas en 3 dimensións. É da época de Osmosis Jones. É que esa peli sóname, pero non... Creo que non, é despois. É posterior. Posterior. Sí, pero No, igual... é posterior Esta. A peli é feísima. Os deseños dos personaxes que feos son... Está feita sin gana. Sí. Eu creo que está feita sin gana. A peixe, tía buena, que grima dá, unha especie de peixe con tetas. Podes tío. poñer o peixe con tetas na imaxe? Sí, vou poñer o peixe con tetas, pero... Pode ser a miniatura, o peixe con tetas. Pero para buscar o peixe con tetas vou poñer navegación privada, para que non me quede aí no historia, sabes? Quero decir, que no, é un despropósito visualmente de todo. Vaya adolescente co peixe con tetas. De entre todo este despropósito, pa min o que máis me doe é que haxa un personaxe peixe baseado, creo que un peixe globo, baseado en Martin Scorsese, e iso non é o peor, que Martin Scorsese realmente dobrou o seu personaxe nesta película. Estamos seguros que doblou e non lle deron así un par de folios. Podría usted decir isto un momento? Non podería decir... Sí, no, e ademais o peixe ten pinta de Scorsese, é dicir... Sí, está baseado na súa pinta. Bueno, espera, unha última cousa para aumentar o despropósito. Esta peli é todo un despropósito per se, pero chegou a España e dixeron como podemos facela ainda peor. Entón, en vez de Will Smith e René Zellweger poñendo a voz, en España temos a Emilio o de Aquí no hai quen viva, facendo a voz do peixe. Pensei que ibas a dicir Martín, así que nese sentido... Menos mal. ¿Qué vas a decir quen? Dani Martín. No, Fermín Trujillo, para entendernos, Fermín Trujillo é o que lle pon voz a Ena e do interese amoroso, non sei que lle ponga voz en español. Será mal el alterio, xa por Gonzalo Rizo. Belén, a de Aquí no hai quen viva. É así, pois unha peli que, bueno, que a ver, eu diría vos, non a vexades, non a vistes, non merece a pena. Eu non a vi, pero creo que vou ver. Ni pola curiosidade. Creo que a vou poñer esta noite. Pero buscad imaxes en YouTube, porque eu creo que é tan fea que pa vela. O sea, o que son as imaxes son pa verse. Buscadevos o típico vídeo no que rajan aínda máis que nós. O día de que estedes de baixón porque vos foi mal no traballo, mirad imaxes soltas desto e diríades, no, hai xente que fai... Hai xente que se quedaron peor as cousas. Sí.
Son imaxes, o día que eu morra vou querer que poñan imaxes no meu funeral disto para subir un pouco a Non, mellor moral. a xente chora máis. Paco Célano de espantabacas. Bueno, quédanos unha última película, un peliculón, Falando de Scorsese. falando de Scorsese, grabada parcialmente en Galicia, eso pouca xente sabe. Sí, a conexión galega desta peli non coñece moito. Pois, sí, vamos falar un pouquiño de Goncharov, que é unha peli que eu recomendo a todo o mundo, porque non é nada coñecida. Mira que estuvamos falando de pelis que así... Bueno, que na Pero cinefilia teñen é tal... mítica E peli este é que- super de culto, tío. Pe- É pero- unha peli que tes fragmentos na cabeza pero porque a creo- botaron sí. pola tele. Eu creo que Exacto. estivo nun ciclo da asocias. Numax. Sóname de verdade, Un fai ciclo un da par de Numax, anos sí, estivo nun ciclo da Numax. Sí, Pois- sí. Pois hasta creo que foi eu donde a conocín. Creo que sí. Bueno, é unha peli chulísima, na que tes de todo tamén, pasalle como un pouco a de cal decíamos, de uno de los nuestros. Bueno, hai moitas pelis das que falamos que Sí, teñen pero todo. ten volantazos argumentais. Ten uns volantazos argumentais, eso, a conexión de galega de que fan pasar pola bahía de Nápoles, non me acordo se era Cambados ou algo así. Eu creo que era con barro. Debía sí, ser no, con barro. Con sí. barro, porque con barro se sepa todo. Pues eso Claro, está todo. claro. É verdade, Eu que sei, é que é unha peli super sorprendente. De repente estás vendo un tiroteo e de repente poñes a cantar. É verdade que, é que eso é... Sobra algo de metraxe, creo. Igual a última media hora eu cando a vin era como Pero viche a claro. versión, porque É que tu viche a versión do en Numax. Numax Tu viche puxeron a versión a do do director, Numax. pero Vale, a que vale. saliu, Claro. a que saliu na Eu tele vin a da nos tele. 2000 e pico, esa eu creo que hasta está mellor o montaxe que a do director, porque as tramas son moito máis lexibles e tal. esa Bueno, non a vin, pero eu recomendo a todo o mundo, é a única da que me permito non facer spoiler, porque esa sí que a ten que ver a xente. Buscade, non sei se estará en Netflix, non sei se estará en Filmin Seguro. En filme si seguro. o Goncharov. en Flixolé, Acabado senón. en V. Eu, claro, hai partes que claro, eu esta collina empezada, nunca vin de principio a fin estas pelis que ves así un pouco a trozos. Na galega un día destos de Na galego, o sea, que hai en galego. No, hai na en galego, Oh. un día de pola Pero co Ar- título como espera, Goncharov. Arquivos da Meiga, xa podedes poñernos a É que traballar. non o sei, porque isto é desta peli, eu escoitei falar a xente, eu decía non a vin nunca, pero logo empezaban a falar e dixen, hostia, pero esta vina unha galega, un día pola noite. Sí, o mítico. E agora que contades isto, joder, Que lle puxeron un Claro. título en plan polos fillos dos fillos ou algo así. seguro, porque Pero non é na que digo de cuidado con estas que che van ao peleteiro. Eu creo que é esa. No, ese é outro. Non era esa. pero acordame moito Hostia, eu deso só lo vi en de versión que original. están a dispararse e de repente hai un que se queda mirando a bala empeza como se desviara polo aire, empeza e aí como enganchan para o baile. Eso pareceme a hostia. É verdade. Guai, é brillante, Esa tío. É transición que pareceme a hostia, tío, aí de é super innovadora e claro, o que pasa é que estuvo claro, o mítico de Telefilm non atopas a copia e tal, e restaurárona fai pouco e por iso a meteron no ciclo de Numax. Que a min gustame moito o xogo que fai. Mira que a mí parece máis arriscado cando a peña cambia de estilo ao longo da película, pero cando pasa aos flashback en branco e negro, que fai unha transición como super abrupta, pero a vez dalle o toque que lle fai falta Sí. esa película. Sí, a verdade é que eso non entendía. Eu pensaba que se volvía blanco e negro porque cando chegan os aliens, eu pensaba que era como vían eles. Sabes? Pero non... No, puche lanzar a lar. Non se pode A xente fazer tena que ver, no, desta peli Sí. non Pensei se que me pode. A lanzabas, en xente serio, spoiler, non che lanzo. non son tan violentas. E depois en pospro Tan tiremos violenta unha como xazo. Goncharov eu non son máis pacífica. Bueno, eu creo vede, que a peli de porque- culto, Eu creo que Sí. colofón para rematar esta Que era o que facía do vello, joder? de ovella. Do vello, que había ali un vello ao final da película que Vamos, molaría dicía, moitísimo Este como era un era- tipo vestido de ovella. joder, o que Sí, dicía hombre. Su, pásame o fusil, tío. Como se chamaba ese actor? Joder, que mitiquísimo. E que non me acordo desa parte. Eso... Eu olvido as caras. Bueno, non sei, era o Aí mítico tiña vello. unha punta da lingua. Non é Sean que- Connery, pero son o que chamaban cando non estaba Sean Connery, joder. Son Canary. Sí. Sean Canas. No, do que decíamos da versión de remasterizada e tal, Sí. esa vin algúns cachos no YouTube e claro, gustaba un pouco menos, non? Porque quixeron facer un pouco
cousas que cos efectos da época non se podían, non? Entón, bueno, pois hai unha parte na que está o tipo falando nun escenario que era como que non é, que era como máis interior aquí, É que non lle podes meter un croma. A ver, se non hai un croma non lle podes meter. No, eso Entón, está claro. hai unha parte no que como que había que meteron como un cabalo que non había na original, e o tipo de como que dá unha volta e como que parece como se lle pisara a colo cabalo, unha cousa así rara. Entón eso Que superpons. O remaster neste caso é o que decía antes, quizás Eu prefiro ver unha peli bella. perdo o encanto que Eso. tiña además a fritura de vela na tele e Aí tampouco está. o mismo contexto, porque ese contexto de Os que tú topos- estás na casa, os chove topos- e estás vendo unha peli de merda dobrada ao castelán ou ao galego, ainda mellor ao galego. Os topos E eso, cando marcan que hai que cambiar, No, pero- que hai que cambiar de cinta, se lo cargan, eso. A min eso é parte do o cine. cambio que Claro. menos me gusta porque, o sea, eu a versión que vin na Numax estaba proxectada formato cine panorámico, pero eu creo que a versión original é formato 4:5 ou algo así, que a mí me parece Sí. hipercutre. Sí. O sea, eu Sí. aí prefiro eu son un clásico para mí, E por ainda favor. así, Panorámica. ainda así non se lle cola. É que eu creo que Ainda así non se lle cola ningún micro nin nada fora de... Eu creo que Porque eu creo que fora, isto pasou tamén, curiosamente, co creo que a primeira temporada de Friends. Que gravaron en panorámico pensando en recortalo para televisión directamente. Creo que quizás por isto a peli pues ahora ten o seu revival e tal, pero estuvo desconhecida moito tempo, Sí, porque pero- a intención non era facer o que ao final acabou sendo. Por iso a produciu Scorsese, pero non a dirixiu el. Pero eso foi a filosofía de feito dese formato e o que inspira a Zack Snyder a facer o corte Sí, da Liga da Xustiza en 4 Sí. 4 tercios ou algo así como... Sí. Bueno, o que non teño claro, eu creo que esta peli nunca saliu en Blu-ray. En DVD ao mellor sí, pero eu creo que é mítica peli que está sin Cosas, editar. perdome. A mí as escapas. Sí. Porque hai moita empresa que fai que pilla Sí. o arquivo ou edita para DVD e despois A versión de telefilme solo se consigue mediante métodos pouco claros en internet e Sí, porque- sóname que solo hai a galega un RIP pero de VHS. se lle queres pedir Entón, Blu-ray desa non hai. se lle queres Da outra non pedir sei. se lle queres pedir metraxe oficialmente a galega, cóbrache un huevo, Que me vas a contar? Xa estuve nesas tamén. Xa, Nos xa, aquí xa. Pero bueno, sí. recomendaría a xente que a buscara porque Sí. Merece a pena E verlo, que sí. disfrute. Sí. o tú tempo olvidada, pero últimamente eu creo que Non é a típica peli para ver de resaca, é unha peli para coller un día así. Mira, coño, No, no. no, Non ten tiña moita Europa máis así enjundia do que... rato. No decir Europa está Sí, guapa, sí. Despois, por iso de los de Ghostland. Despois De... sí. A ver, se puxeron a última da Mando do Osorio desta vez, esta vale para acabar. Que ben o pasamos con a Mando do Osorio. Bueno, pechamos xa, non? Sí. Sí. Moi ben. Damos un bico a todo o mundo. Gracias por chegar A ver, hasta aquí. que isto é gratis, xa bastante fixemos, sabes? Gracias, Sofía, por vir. Muchísimas gracias. Levamos 3 convidarnos, mulleres porque se seguidas suele decir. na Nostromo. Bueno, Novamente, un programa no que aprendemos. Atopastes quero dicir. 3 mulleres na cinefilia. Wow. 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 Sí, sí, bueno, botamos un tempo sen ninguna, pero Estar Pero estamos, bueno, sabes estamos- que pasa? Que sempre que nos poñemos nunha palestra sale a un señor que di eu non teño unha pregunta, teño unha reflexión e che jode o asunto. Bueno, Claro, por eso te Eso chamamos a un pasoume. podcast. Por eso te chamamos a un podcast que é todo un momento 3 fulanos reflexionando. Para compensar. Sí, a ver, non a sei máis, se é chavo de reflexionar. hai unha cousa que facemos habitualmente que eu entendo que é super desagradable que interrumpirnos entre nós. Pues, pero é porque estamos acostumbrados, que dicir, en Bueno, plan... integreime que xa vos interrumpir unhas cuantas veces. E aínda boe que hoxe Que sea Porque lógica falando el programa. de cine como... E aínda boe que hoxe estamos en asaltas persona, a que xente. cando nos interrumpimos a distancia A distancia. é moito peor. Que... É que eu creo que a persoa que dirixe, o sea, que presenta cada programa tiña que ter o botón do profesor Monroe dos Simpson de electrocutar, en plan, cala, porque aquí dou eu ás veces. Xa non apagar o micro, xa electrocutar directamente. Eso Bueno, mola, mola. pois con isto é un bizcoito. Hasta o próximo día Hasta a 3. próxima. Chao.